Na Vía Láctea encontraremos un bonito lugar. Asombroso. A ciencia non coñece límites. Acaba de sintonizar vostede Baleiro Perfecto. Benvidas, benvidos ao Baleiro Perfecto, programa número 38 da tempada X, ou X, ou G, ou o que queirades, porque non temos tempadas, así que isto é unha perda de tempo, como calquera outra. Pero xa deixamos as drogas, que víamos noutro farangullo pasado, e temos outro tema aos entremans. Acompáñanme, de novo, estamos o trío Tenrura, famoso pola súa capacidade delictiva e intelectual, así que empezamos pola compañeira Alba Rozas. Amiga. Que tal, Carlos? Todo ben? Todo ben. Non me vas preguntar onde estou? É que claro, eu teño ese coñecemento xa obtiven anteriormente, pero podo preguntar ao mundo en plan, onde estás, Alba Rozas, compañeira? Estou en Lalingrado. Sí. Oxe, estou en Lalingrado. Que tal? Empeza, xa supoño que vai mellor tempo por ali, tal, non? Sí. Por eso viñen. Senón xa non viña. Se fixera mal tempo xa non viña pa aquí. Correcto. Estamos na Primavera Galáctica. E temos tamén a Guillermo Rodicio, amigo. Que pasa, Charlie? Que tal? Todo ben? Todo ben? Sí. Oxe falo dende o meu globo aerostático. Non pode ser. Xa me adianto. Oxe, non te deixo preguntarme onde estou. Directamente te conto que estou con esas gafas gordas de voar en globo, sabes? E intentando meterlle gas para non caer. Pareceme moi correcto. Logo, iba a dicirche, claro, estar voando é estar como en ningunha parte, non? Ao final, quero dicir, estás sobre todo. En plan, as fronteiras dilúense un pouco máis, semella, non? Iso mellor era outro tema para logo, non? Sí, despois se queres sacamos o tema xurídico que ten. Vale, pois iso interésame moito, non o digo de coña. Como sempre, temos algún tema entre mans, imos poñer unha cita e logo pois xa tiramos e definimos a cousa. Veña, cita dentro. ¿No has visto por aquí esa máquina voladora? Digo, el modelo. Tú sabes muy bien que no tengo nada que ver con tus cacharros futuristas. ¿No es aquello que está allí arriba? Sí, por supuesto. Este es. ¿Y algún día el hombre podrá volar en uno de esos? Si el hombre hubiera sido creado para volar, habría nacido con alas. Yo estoy a punto de probar lo contrario, Arquímedes, y ahora lo vas a ver. ¡Aquí va! ¡Oh, no! El hombre llegará a volar igual que una vaca. Hubiera volado de no ser por esta barba infernal. E despois da cita, perdón, non vai definir, vai contar as nosas primeiras veces. Niso de voar, neste caso. Cuidado, que non me esqueci. Que intro, encántame respecto do anterior programa, unha intro tranquiliña, sabes, como de tema poético, tema relaxado, mentras que a intro do tema das drogas foi totalmente caótica, non tivo nin pés nin cabeza. É simboloxía, que non paramos de crear metáforas, de siloxismos, non? É unha cousa... Sí, facemos temáticos sen querer os programas. Sí, estamos xa tan metidos nesta historia. Total, voamos. Este é o tema, voamos, voarán. Tema amplísimo, tema que me pareceu, teño que recoñecer, non porque o propuxera eu, que non sei se propuxei eu o surdiu de algo máis. Sí, que propuxeches ti, sí. Pero pareceme interesante por todo o que abrangue. Quero dicir, porque este tema un pouco random, non? Que dis, estes de que van falar. É certo que imos falar de todo, e iso mola sempre. Por vez primeira, Alba Rozas, que nos podes contar do termo ou do verbo voar na túa carne, na túa pel? Non o pensei.
Bueno, podes non mentir, é dicir, a primeira vez que o baches. Pois non sei, é que ademais eu teño mogollón de vertixe, pero voar é como o meu gran soño incumprido. Nada, supoño que a primeira vez que montei nun avión, que non foi hai tanto tempo, é a sensación esta de estar nunha lata de sardiñas. No avión, sentichiste como unha lata de Sí, sardiñas? sí, agobio, moito agobio. E non era Ryanair, tamén o teño que dicir, pero sí, Nunca fuches no bus universitario da Coruña. non, é verdade, pero non sentirme Ostras. moito eso. E a sensación esta de que se sai algo mal non está, o sea, non está fora do teu control completamente. Entón molaba ter a capacidade, pois iso, de voar ti soa, sin necesidade de avión, e eu que sei, eso molaba moito. Sí que soño moitas veces que voo, que eso sí que non é habitual. E eso sí que me pasa. Eso, normalmente cando estou agobiada, que é En sempre. serio? Joder, que bonito, non? Pero Que sí, sorte. sí que soño que vou. É como moi satisfactorio. Déixate como moi relaxada, non sei. E vou sin axuda de nada, que eso tamén o comentarei despois. Pero non é como, non soño que vou nun avión, nin nada. Soño que vou eu. E é maravilloso. E conste que o medo a voar é algo que eu non sufro, quisir, pero comprendo perfectamente. Comprendo perfectamente esa sensación, porque sen que me resulte unha sensación de pánico, si que nese momento no que o avión acelera, sintes que estás facendo unha cousa totalmente antinatural e contra as leis de Dios. É dicir, que Total. non deberías estar indo tan rápido. Ou cando aterra tamén, non sei, eu tanto como medo, sí que teño amigas que o pasan moi mal, pero de nivel de que hai que chamar a azafata ou que hai que poñerse a cantar unha canción. Sí, recordo volvendo de Xapón que aterramos cantando, porque houbo turbulencias, non eran tochas nin nada e tal, pero a miña amiga pasouno fatal. Fatal, fatal. Pero eu entendo o nerviosismo. É un medio que podo compartir. Así como a vertixe, como que non a comprendo, sabes? Estou nun alto e como, pero non me vou caer, estou atado, sabes? E en cambio o medo a voar podo comprendelo perfectamente. O sea, é algo que comparto, sen sentilo. Eu teñolle respeto, non é medo, porque ademais tiven que viaxar, non vou dicir bastante, pero algo viaxei en avión. Recoñezo que sigue sendo... Supoño que hai moito que viaxar en avión para que sexa completamente natural. Non sei se me explico o que dicías antes, sabes? É como que ao final o de non ter o control tampouco tes nun tren ou nun autobús, o sea, eu creo que sempre podes percibir un pouco que vas vendido, pero como que o fas máis veces na vida, e o do avión ao final ten ese punto de excepcional, non? Mesmo toda a rutina de subir un avión, volveste un pouco... Eu detesto o tema de coller avións, en parte por toda a rutina que tens que facer antes de subir a un, que me parece un coñazo. O sea, é unha auténtica... Pero eu que sei, a sensación é que no tren, no coche, no bus, como vas, que non te salva para nada, o sea, hai un desastre, pero como vas vendo a terra, tes esta sensación de que, pois, ou rompo a ventá ou saio pola porta e xa está. Pero claro, no A avión ver, eu é creo como... que tamén iso hai unha parte de que sabes que se cae o avión palmas e se tes un accidente en tren, coche, bus, outra vez parece que tes certas posibilidades de supervivencia en avión. Sí, Non hai ninguna, ou relativamente ninguna, vaya. No, eu creo que é algo atávico, Para min é algo atávico, porque ao final ir en tren é como correr moi rápido. Quero dicir, estás indo polo chao, pero moi rápido, pero estás indo polo chao, sabes? Mentres que avión, como que cambio paradigma, tío. Non deberías estar facendo isto. Pode ser. Para min é algo atávico, Non ten que ver, porque eu son plenamente consciente de cando alguén vai en coche moi rápido, dis, joder, estamos indo moi rápido, se temos un problema ahora, sabes? Pero nunca teño ese pánico como de que se me eriza a pel de, joder, que estamos facendo, sabes? Mentras que no avión, sí. Bueno, non sei. Rodice, contanos ti a tua primeira vez. Sí, bueno. Corría o ano 1952. Estábamos no peor da posguerra. Eu daquela traballaba de xornaleiro, íbamos ao trigo aos campos de Castela. Foron anos moi duros, eu era pobrísimo, tiñamos que ir a traballar en bicicleta, digamos, dende Zamora ata León en bicicleta, aos campos de trigo, e unha vez recordo
que baixando unha costa moi moi longa na bicicleta fallaron os frenos, porque claro, eran bicicletas non como as que tendes agora, eran bicicletas moi rudimentarias. Fallaron os frenos e fun contra un muro e saín voando. E eu creo que esa foi a primeira vez que voei. E non só iso, senón que caín dentro dunha finca e dentro desa finca había galos e galiñas e puiden ver como a galiña, cando eu recuperei a consciencia, miraba para min e fun consciente de que durante eses segundos compartín o soño que teñen todos os paxaros que non voan, de voar durante moi pouco tempo e meterse unha hostia. Preciosidade, unha cousa enigmática o que pasou aí. Verdad? Sí, eu chamaríalle o día que Rodicio foi galiña, pero igual non queda moi poético. A mí gústame. Parece o mellor título posible, sinceramente. O mellor Vale. Conste que me encantou a historia. É verdade, non? O tema da avestruz, de todas estas aves, non? Falase pouco desa Verdade. incapacidade, non? Falase pouco desa incapacidade, non? Como que a evolución foi moi ruín con elas, non? Quitoulles esa posibilidade. Home, escollero, ¿no? Que, bueno, escoller, ninguén escolle a evolución, ¿no? Pero Non como... escollero, ¿no? ¿Sabes? Mierda. Non como nun momento dado asinando, non? En plan, bueno, creo que é o momento. Perdemos voar, pero somos moi tochas, sabes? Moi Sabes tochas, non? En plan, a gusto. Fun tanto ao ximnasio que xa non podo voar. A gusto. Eu recoñezo que a primeira vez que voei foi con 18 anos. Tardei moitísimo en voar. Sí? Bueno, moitísimo. Hai xente que voa máis tarde, non quero decir, pero ou non voa nunca, pero toda a miña xente, así amigos e tal, pois voaran de vacacións ou algunha cosa así. Para min era algo totalmente novo. E empezaba a ver aerolíneas destas baratas, non? Por iso a idea de voar, senón non era imposible. Era para ver a CDC nun concerto en Montjuïc, en Barcelona. Esa vez gusto. O sea, teño moi bo recordo porque, joder, era como o fin era moi bonito e a historia, pois, era a primeira vez. Eu estaba flipando, claro, en plan, primeira vez que iba nun aeroporto con un amigo, bueno, un pouco liada. Aí tamén aprendín que o avión impresiona. Quero dicir, sempre me dá certa sorpresa. En plan, cada vez que vou, e logo iba a falar disto un pouco, pero tamén quero dicir iso, esa posibilidade de atravesar medio planeta, non? Pero neste caso que era hora e media, creo que a Barcelona, non? Cando en hora e media non chegas nin en coche nin do barco a Ourense, non? Por exemplo, que son 2 de barco a Ourense, por aí, pode ser. Bueno, sí, non chega a 2, pero chega ben, sí. Pero, vaya, entón dicía, joder, en menos tempo estou en... Tal, flipaba con esa idea, e me sigue flipando cada vez que viaxo, eu que sei, a última vez que pillei un avión creo que foi pa Abu Dhabi, e que en 6 horas ou por aí pues, esteas en Oriente Medio, pois é extraño, canto menos, non? Iso é curioso. Recoñezo que mola, non? A idea de voar é algo así, e de neno, pois creo que todos, non? Estivemos con esa idea de poder voar nalgún intre. En plan, vaime tocar a min, non? Ninguén na humanidade tal, pero vaime tocar a min o superpoder de voar, e creo que cando hai listaxes destas de voar é dos máis recurrentes, non? Está como voar, facerte invisible, superforza, e non sei cal é a outra mítica, pero bien antes unha... Super velocidade, non? Super velocidade tamén, non? Viaxar no tempo, tal, pero vaya, que a de voar é algo mitiquísimo e super escollido de outra banda, ademais, pola xente, vaya. Así que nada. Mira, desta parte de primeiras veces sobre a historia que contaches, interésame especialmente o tema do aeroporto. Porque estou de acordo que é increíblemente coñazo. É como, joder, como de beneficioso e vantaxoso é voar, no sentido que estamos dispostos a pasar por unha das peores experiencias do mundo moderno, que é o sufrimento dos aeroportos, Sí. Non hai sitio máis desagradable. Non é unha cousa... No, ni máis caro, ni, bueno, caro depende pa quen, pero sí, no, para mí, caro. Sempre unha experiencia cara, aburrida, tes medo a que perdan, o sea, a tua equipaxe non chegue ao sitio, perdes o control de todo. Eu creo que ese é o problema, non? Sí. Tes medo a que pase no control algo e te quedes vendido, pase algo raro e o teu acompañante teña que seguir e ti non. Eu polo menos teño ese proceso todo, recoñezo que me dá respeto e me aburre. O sea, de dous xeitos moi concretos, en plan, non só me pasa aí.
Claro, porque ademais é o mítico sitio onde te quedas tirado e te quedas ali como 12 horas e non hai nada que facer, estás como nun non lugar, sabes? Porque te quedas tirado nunha cidade, pois das un paseo, sabes? Pero no avión que faz? Morrer do noxo, tío, non hai nada que facer, é unha cosa desagradable. Calquera cosa que fagas é carísima, durmes tirado no chan. Buah. Sí. Ademais é algo que nunca se quiso solucionar, parece. En plan de como podemos encontrar os novos métodos ou facer os aeroportos que sei que foron sei que se fixeron cousas melloras e que a día de hoxe o mellor non está tan mal, pero a mí segue sendo unha experiencia das máis aburridas ou non tes pelexar con alguén para un enchufe, no, agora hai puntos de recarga. Non hai puntos, pero están todos petados igualmente. Non e hai zonas do aeroporto que non. Buscar a porta de embarque, non, hai que esperar a que apareza na pantalla porque ainda non sae, non pode ser, tío. E conste que aí históricamente eu creo que estamos en realidade na peor etapa, voar no 60, claro, era unha cousa de luxo que podían facer moi poucas persoas, pero aí voar sí que era unha experiencia fantasiosa, sabes? A xente te recibía. Joder, aí sí que era guai voar, sabes? Agora volves unha cousa proletaria, tío. Non sei. Seguramente. Eu polo menos vola cando viaxas nun bolongo, Estados Unidos ou, bueno, a partir de non sei cantas horas é o mínimo, pero que non ten nada que ver a experiencia. Quero dicir, de voar nun transoceánico porque xa tes a túa pantalla, ves películas que a mí o que máis me flipou disto, mellor hai xente que non o sabe, pero o que máis me flipou é que as películas que hai son super actuais. En plan rollo que están no cinema nese momento e que non sei por que eu esperaba ver o típico catálogo. Non sei, fatal. Do Alsa, tío, do Alsa, di a verdade. Claro, exactamente. Billy Elliot. No, e non teño nada en contra de Billy Elliot, pero é a película que nos poñía no colexio, non? Nas excursións de autobús. Non, acórdome, en Estados Unidos, cando fun, acórdome que eran as pelis que estaban no cinema, e agora que fun a Abu Dhabi tamén era rollo super actual, rollo de un mes para atrás ou algo así, que se agradecía, porque ao final son viaxes de, como digo, de 3 películas, non? Casi, ou depende cales, pero son de eso, 2 horas 6, pois sí, 3 películas, máis ou menos. E recoñezo que se pasa ben e danche de comer gratis, entre aspas, porque só pagaches co billete, en teoría. Pero como che dan de comer, danche mantas, se baixan a luz, como que hai certos rituais, ademais, que ti descoñeces, non? Porque hai un momento, non sei se sabe, cando voas, hai un momento en que apagan as luces. E apagan a rollo de que tes que dormir. En plan, non podes levar a luz que che botan a bronca. En plan, sí, porque en teoría está moi mal visto intentar, sí, hai que baixar a ventana. Ademais, creo que hai que baixar tamén, non? A persiana, nese intre, non sei, un par de cousas que po descoñecemento dis, por qué? Porque non podo ir lendo, non, it's time to sleep. Tipo, por favor, non quero dormir porque non quero, o sea, quero facer o mellor reenganche, non, do ano e tal. Non sei. Cousas así, é un descoñecemento total. O sea, sigue sendo novidoso. Cada vez que collo un avión e da que non sei cantas veces o fixen na vida, igual 20, non sei, por aí. Me sigue parecendo totalmente exclusivo, novedoso, de hai algo que non me estou enterando da movida. Por moito que tente normalizalo eu, antes da primeira vez, non o normalizo. Volvemos ao tema tábico que comentabas antes, non quero, o sea, son consciente que isto xa saírse moito do tema, pero non me resisto a facer unha pequena apoloxía das películas do Alsa, xa que saiu o tema. Sí, por suposto. Non porque sexan sempre boas, que non o son, quicir, moitas veces te comes mierdas no Alsa, pero sí que hai un punto que agora está perdido polo tema da cultura de internet, que é de paparte unha película porque é a que botan e non podes facer nada por evitalo. Porque no Alsa a película está reproducíndose e aínda que ti non queiras vela, os teus ollos acaban indo impepinablemente cara á película e acabas papando. En ese proceso, a mí personalmente, que fixe moitas viaxes longas de autobús nos veráns para ir a León, vi películas interesantes que son consciente que nunca na vida tería visto se non a chegan a botar no Alsa. Quer dicir, eu libremente nunca escollería esa película para ver, sabes? En ese sentido, Alsa fíxome como de curador, como se fose unha especie de clase de cine que te obligan a ver unha película pues, simplemente porque é interesante. Te papas esta peli de Spielberg para que podes decir que a biches. E o Alsa facía un pouco iso. Encántame, non? Porque a última película que me puxeron a min non foi nun Alsa, foi en tren para Madrid, foi Space Jam 2. Entón,
Gústame todo este discurso, non? De coñecer obras recoñecidas, que molan, que aprendes algo. Space Jam 2 foi a que me puxeron no puto tren a Madrid. Que non hai punto medio. Sabes, aquí vin eu, a última que me puxeron nun alza, tío. Múnich, a película esta de Spielberg onde matan a todos os israelíes nos Xogos Olímpicos. Eu a 6 da tarde indo polas estepa castellana vendo unha puta película dramática de Spielberg, unha cosa sen pescable. Sí. Bueno, deixamos aquí as primeiras veces, non? Boar. Que interesante. E vamos a escoller as trompetas e entramos xa en definindo a movida. E ten a palabra, por supostísimo, Alba, para definir isto. Pois a ver, imos alá. Pois a palabra voar provén do latín volare, e significa moverse polo aire utilizando ou a través dun medio artificial. É dicir, refírese basicamente a viaxar polo aire e inclúe tanto o feito de trasladarse dun punto a outro nun aparello de aviación propulsado por un motor como desplazarse un mesmo, non? E tamén o desprazamento de naves espaciais a través da atmosfera terrestre. E voar implica trasladarse a través dun espacio tridimensional con movementos vectoriais ou relativos en calquera sentido. Por exemplo, os paracaidistas nunha caída libre, aínda que van sempre cara abaixo, voan a través do espazo, non? De forma relativa. É dicir, para resumir, o que entendemos por voar a propiedade de escapar total ou parcialmente da gravidade. Sí, aparte de que a canción está de volare, en canto dixeches a orixe etimolóxica da palabra. Eu dixen por algo. Volare. Bueno. Por meter un matiz, por meter matices, penso que non hai que quedarse só coa definición como antropolóxica da palabra voar, que ten que haber co soño dos humanos de poder loitar, escapar da gravidade, non? Senón que penso que está intrínsecamente ligada a idea dos paxaros, non? Como a nosa idea de voar procede inmediatamente dos paxaros. E de feito é interesante pensar, creo que é unha boa premisa de ciencia ficción que nunca pensara. Imaginemos un planeta onde non haxa especies que voan. Ocurriría esa a idea de voar, porque no fondo é algo, é o que falábamos antes, é algo moi alienígena, sabes? Para os animais terrestres como a nós, a idea de voar igual nunca se te ocorrería sen os paxaros. Pode ser, non? Ademais, a inspiración de crear artefactos que voen están totalmente e altamente sacados da propia natureza. Quero dicir, o sea, copiamos a natureza por aerodinámica, forma dos paxaros, todo iso. É unha inspiración bestial para os enxeñeiros no seu momento de, vale, estos voan, que teñen eles para que nos podamos voar, non? Ou crear artefactos. Entón, é certo, sería todo unha autolemia... Non sei se se daría, non o sei. Supoño que sí, está ocurrindo. Pero... estaría guapísimo. A idea de que en planetas onde, polo que sexa, non hai paxaros, hai civilizacións super avanzadas aos que nunca se lles ocurriu sair do planeta porque nunca pensaron en voar, sabes? Algo así. Está simpático, non? Está simpático. O que pasa é que xa non, supoño que no momento de mirar as estrelas, de ir máis aló, dis, vale, teño que ir cara arriba, non? En plan, que como podo facer para ir cara arriba e non cara aos lados, vamos dicirlo así, nun plano XY. Entón, non sei se sairía de aí, non? Da propia idea, da propia gravidade, o mellor, non? De guindar un obxecto e ver que cae, non? De ese obxecto durante ese momento estivo no aire, como podo facer que vaya máis lonxe ou como podo mantelo, non? Aí, non sei se por aí podría vir algunha inspiración. Pode ser. O sea, a idea o que decía Alba, non? A idea da caída, que a caída de alguma maneira, o salto lóxico de caer durante moito tempo a voar non é tan grande. Pode ser. Exacto. O de tema de diferenciar, non? Voar, de planear e todo isto tamén, non? Que ao final os seres humanos non podemos voar como tal, pero si planeamos con certos artiluxios, non? Para caídas, etc. E tal e cual. Si pensaba nos bosquexos desde Leonardo da Vinci, que ás veces sí que están moi baseados en paxaros, pero ás veces non, son cousas rarísimas. Ten o intento este de avión, non sei se viches algunha vez, que ten como unha vela que é unha espiral, que teóricamente funciona, só que
é moi pouco práctico, pero ti como que movendo uns pedais faz que a vela se mova en espiral e eso fai que vaya para arriba. É unha idea loquísima. Sí, porque ao final o sea, pensas nun helicóptero tamén é bastante anti-ave. Sí, a hélice Verdade, sí. Bueno, superior. é antiave, pero ten o sentido dos insectos, ¿no? Os insectos Sí, que voan. pode ser. Dai, leve, Sí, non? non? E tal. Pode Sí, ser. os cabaliños do demo e este, sí. Sí. É bonito, dende logo. Sí. De todas maneiras, Por aí, a ver. Sí, perdón. perdón, sí, no, por a cerrar esta idea. De todas maneiras, aínda que poidamos imaginar esos outros planetas onde non hai paxaros, sempre que hai unha atmósfera con un entorno gaseoso como é o da Terra, voar é unha ventaxe evolutiva extremadamente tocha. De feito, aos paxaros fan un montón de, falábamos antes das avestruces, non? Pero os paxaros que sí que son capaces de voar fixeron un montón de renuncias estruturais, teñen ocos, os osos son ocos, teñen o sea, son estruturalmente son moi débiles, non? Precisamente para ter a ventaxe de ter unha mobilidade grandísima, que eso se pode conseguir voando. E de feito, falabas algo dos cabalillos do demo, que son unha das especies que son máis dominantes no mundo dos insectos. Ahora están en declive, precisamente porque por ser tan dominantes o tema de relacións cos humanos non o levan moi ben. Pero nun entorno onde non houvese humanos, os cabaliños do demo son os insectos máis que triunfan. De feito, hai como, creo que, se non recordo mal, hai como unha época prehistórica onde había cabaliños do demo xigantescos, grandísimos, porque tiñan moitísima ventaxe de mobilidade e podían conseguir ser moi grandes. Sí, o sea, eran as épocas precámbricas e todo isto, sí. Creo que por aí eu tamén me perdoé na idea ahora, isto no nomeamento de intereses de ese tal prehistoria, que nos poñemos antes do Xurásico e estas cousas. Sí. Porque é antes dos dinosaurios o tema dos insectos, non? Eu creo que sí, que cando dominan eles. Sí, xusto na explosión cámbrica, eu creo. Hai 300 millóns de anos, sí, hai 300 millóns de anos. É a hostia, en plan, e creo que iso polo que me soa a min dos documentais era porque había moito máis oxígeno na atmosfera, entón que crecían moito máis os invertebrados e tal. Que falamos de bichos de o mellor 1 metro, non? Ou tal, de cousas así, o sea, sería... Sí, no, pero bichos moi, o sea, como libélulas, cabaliños do demo do tamaño de vacas, sabes? Unha cousa sen sentido. Sí. É super terrorífico iso, non? Porque además os insectos a día de hoxe siguen sendo a cousa máis alienígena que podemos en plan de deseñar, non? Ou imaginar así das cousas máis random de 8 ollos, as tarántulas, non? Con pelo, as arañas, o sea, sempre penso que son das cousas máis que se aumentamos de tamaño máis tolas. Sí, de feito, case sempre que se fan como civilizacións alienígenas son como insectos, sabes? Tiramos da idea dos insectos para imaginarnos os alienígenas, é moi habitual. Pensemos en dúas exemplos maravillosos, non? Ademais, Starship Troopers por un lado e outro totalmente que non ten nada que ver, a Orson Scott, o xogo de Ender. O xogo de Ender, é verdad, sí. Está pensando tamén, hai unha raza de Warhammer 40.000 que tamén son como bichos así... alienígenas, o sea, como insectos, vale. Sí, sobre o tema de observar os paxaros en todo caso, hoxe non pensei, non é? E ao final non invitamos o noso ornitólogo de referencia, bueno, ornitólogo amateur, que é o Rubén, pero hai esa observar os paxaros, ese soñar con voar a través de observar os paxaros foi extremadamente importante para o desenvolvemento da ciencia. De feito, penso, non o creo como unha casualidade o feito de que a epifanía da evolución que tivo Darwin foi precisamente observando os bicos de diferentes paxaros, non? Non podo tampouco, non me resisto tampouco a mencionar o poema que ten Baudelaire nas Flores do Mal dedicado ao albatros, que penso que tamén é como unha das grandes odas poéticas ao soño dos humanos de poder voar como os paxaros. Total. Alba, compañeira, que máis te decías por aí? Pois que dentro das implicacións e significados que ten voar en fantasía e ciencia ficción, eu creo que están moi próximos ao significado que se lle atribúe a este fenómeno no mundo dos soños, non? Que era un pouco o que apuntaba antes. Non sei que vos parece. Soñar que voas está relacionado case sempre cos soños lúcidos, que iso é moi curioso, é dicir, aquelas experiencias nas que és consciente de que estás soñando. Entón o soño é máis realista e podes soñar que voas a través da axuda artificial, cun avión, cunha nave, co que sexa,
ou nos que o podes facer sen axuda. E estes últimos son os menos comúns. Sei que só o 1,72% das persoas soñan que voan sen ningún instrumento. Nos outros casos creo que aumentaba ata o 7% ou, en fin, que a porcentaxe era moito maior. Pois xa é de pringaos, estar nun soño e necesitar un avión para voar, tío. Non me jodas. Xa. E despois voar a nivel de soños pode significar liberdade, éxito e prosperidade, pode significar tamén soberbia, a superioridade en fantasía e ciencia ficción, eu creo que aquí sí que tería que ver. A necesidade de se afastar dos problemas, autonomía e independencia. E as implicacións dependen de como te sintes ao voar. Se tratas de escapar de algo que te atormenta, tamén a necesidade de descubrir, de inventar, de facer cousas novas, de atreverse. Entón, eu creo que na fantasía e na ciencia ficción está tamén relacionado con isto. Sí. Non sei que pensades. Primeiro, Charlie, ti soñas que voas? Estás dentro dese 1,72? Pois non lembro ahora, non teño recordo ahora mesmo de soñar que vou, a verdade. Eu soame que algunha vez o fixen, pero non hai moito que non. Eu soñar, o sea, aquí ahora mentras estaba dicindo Alba, eu si tiven varias veces, non diría que un soño recorrente, pero si soñei varias veces non voar, senón caer. O sea, a idea de estar facendo como paracaidismo, non o recordo, o sea, non sei, vai quedar isto como moi bizarro, non? Pero tiven varias veces o soño de que estaba como que me tiraba dun avión, eu sabía que non levaba paracaídas, pero non era nada agobiante, porque simplemente cando chegaba ao chan, marchaba andando. Que decir, como que non te matabas. Pero sí que a experiencia de disfrutar mentras estás caendo, sí que a sentín, é curioso, porque nunca fixen paracaidismo, nin nada que se lle pareza, non sei. Pois é interesante, sí. Sí. Hai un punto que me chamou a atención que falou Alba aí, non? De voar como a soberbia, non? Tamén como a soberbia, a superioridade e tal. E ten moito sentido. Quero dicir, ten moito sentido porque eu creo que hai que dicilo xa, non? Que voar, xa viñas dicindo ti, non? Da ventaxa evolutiva que é, en certo sentido, como vemos nós, pero que voar está totalmente OP. En plan, se alguén non sabe o que termino OP, podemos falar de overpowered, é dicir, nos videoxogos, cando algo está bestialmente roto ou desequilibrado, falamos de algo OP. Desequilibrado para ben, ademais. É que é así, non? Quero dicir, se repasamos, non? Os diferentes videoxogos, por exemplo, ou outras obras de ficción, literatura, películas e tal, a idea de voar é que outorga unha vantaxe bestial. En plan, non? Os heróis máis potentes son os que voa, non sempre, pero vamos dicirlo así, non? Moitísimos dos máis potentes voan, falo Superman, de Wonder Woman, non de Wonder Woman, saime a outra, Capitana Marvel, etcétera. De verdade que isto supoño que non é brincadeira, quero dicir, non é casualidade cando realmente vemos que no eido militar, por exemplo, non é ben sabido e así foi aplicada, non, con un éxito bestial como foi, por exemplo, na estrategia relámpago, non, dos alemáns na Segunda Guerra Mundial, ou moito tempo despois, durante moitos anos, o termo de controlar o espacio aéreo é bestial, vémolo agora cos drones, non, a capacidade que teñen para bombardear sen ningún tipo de perigo para o exército dun. Pois está claro que é a hostia. En plan, está OP. O sea, ter cazas, ter avións, ter capacidade de loita aérea, Dios, e realmente a idea de volar sobre calquer outro inimigo tamén sería bestial. Xa saco for, non? E tampouco máis lo do simbolismo, non? Da liberdade, o concepto de que está roto per se. Creo que tamén o sentimos, e o falaba antes, na vida real, non? Que soa moi ciencia ficción, é dicir, voar a 10.000 metros a unha velocidade de centos de kilómetros por hora, creo que sempre o digo, voar, cando nos subimos un avión, sempre me parecerá a cousa máis ciencia ficción e máis futurista que chegamos a facer, que chegamos a facer nós, en plan, de que sigue me parecendo unha tecnoloxía absurdamente avanzada para a humanidade, non? En plan, de que logo temos que lidiar para facer cousas. O internet está bastante ben, pero... Claro, exacto, pero internet, como que xa hai internet, non sei, son os cables e tal. En que é unha absoluta locura tamén, conste internet, pero como que xa temos máis asumido que a idea de voar a 10.000 pés é a unha velocidade absolutamente imposible, ¿no? En plan, imposible e de cotío, que isto é o máis importante, está totalmente estabilizado. Entón non sei. Sí, que hai xente que lle ten medo a voar, pero non hai xente que lle teña medo a entrar en YouTube, sabes? Como que non é tan alienígena a experiencia, sabes?
Sí, pero non sei, pareceme super OP. En plan, un medio de transporte que está OP, realmente. Alén dese aburrimento do aeroporto e do que poida pasar, se ti tes a sorte de confiar nos tempos e non ter atrasos e chegar en plan, sabes? É absolutamente OP, o sea, non hai nada que poida competir co avión en comodidade, en seguridade, ni en nada. En plan, é unha cousa absolutamente demencial o OP que está. En plan, non... Xa. É así, e logo, pois, en sí, na vida, nas obras de ficción, nos cómics, non? En plan, o personaxe que pode voar, rara vez está... é unha mierda, non? Por así decirlo. En plan, é raro que pase. E creo que ese papel de absoluta potencia, non? Narrativa inclusive, é o tema das águias no Señor dos Anéis, non? E do Hobbit, que son os deuses máquina probablemente dos máis coñecidos da fantasía, porque están rotos. É que en plan, non pasa nada, mandámolas a Mordor e todo o mundo pensando, porque non fomos antes en Águia, non? En plan... Sí, pero eso sabedes por qué, non? Quero decir, A ver, sí, sei que hai... sabedes por qué, sabes por qué. sabedes por que poden ir a Mordor e cando poden ir a Mordor, non? Sí, sí, pero podían ir a Gondor, en plan dende a comarca. O sea, quero dicir, o tema das águias, que non é cuestión de entrar agora a analizar as águias, que sei que hai moito escrito e moito derivado e moito debatido. Pero quero dicir que é un poder bestial, o sea, porque nun mundo como nos Señor dos Anéis, onde non se pode voar ou non teñen magias para poder voar, é demencial. O poder que turga as águias é algo que recoñezo que os Nazgûl non sei se acabaron de explotar de todo, non me quedou moi claro canto podían voar en os Nazgûl nisto, porque senón sería como me parece que tamén os malos. Xa, por que foron a cabalo ata comarca tamén, sabes? Claro, en que momento teñen ir os monstruos voadores? Claro, en que momento nacen? Porque antes non, desde logo sí, nunca me quedou moi claro, non? E logo un debate intensísimo que sei que lle encantará a Alba, porque seguro que ten falado, é das as do Balrog, no? Que na película están moi claras, no libro nunca se nomea, non? No, é verdad. Que teñan as, e logo se fala de que se caen ou están planeando, etcétera, non? No, non sei se tería sentido que no subterráneo tivesen as, non? É que en teoría eles non están no subterráneo. Claro, non son sempre criaturas subterráneas os Balrogs, non? Tampouco... No, en teoría eran máquinas de guerra, o sea, máquinas entre aspas, pero máquinas de guerra, e hai moitos falaban dos tanques, non? E a súa capacidade destructiva e tal de Tolkien, de que eran pues bichos que estaban como que en di un troll o máis OP, dalle poderes, maxia, inteligencia, e serían iso, pero bueno. Pero nese sentido ten sentido darlles as, non? Como joder, currome tantísimo esta arma biolóxica, pero decido non facela capaz de voar. Porque claro, o que distí, en realidade, o cheto de voar é que nun entorno onde o resto de criaturas viven en 2D, ti vives en 3D. Literalmente 3D. Desbloqueaches unha dimensión nova. Podes moverte noutra dimensión, sabes? Como eso está, sempre vai estar fuertísimo. En Xogo de Tronos tamén, non? O tema dos dragóns, a capacidade que daban, xa non polo lume, por suposto que non, que arma nuclear, que sempre están aí, non? Como o tema da nuclear, pero realmente o poder dos dragóns que nos, polo menos na serie, polo menos, que máis o pestaba era voar. A capacidade de moverse tan rápido e a facer ataques tan de súpeto, non? De todas formas, quería darlle unha volta a isto, non? Isto é unha autonomía de mierda, pero vou a comentar aquí un exercicio un pouco estúpido. Que claro, voar está guai, está roto, está OP, se o facemos rápido. E claro, non sei se algunha vez alguén pensou de ter a capacidade de voar, pero facelo a unha velocidade lamentable, por exemplo, de 0,2 metros a hora, sabes? En plan, que mierda sería voar entón? En plan, sí, todos podemos voar, pero imos a 0,2 metros a hora. Repito a velocidade porque a miseria, claro, de podes voar. Sí, bueno, vale, bastante mierda, ¿no? Vas máis lento que andando, sabes? Que no claro, moitísimo máis, en plan, pero unha barbaridade menos, en plan, de sí, podemos voar, sí, tal. Non, realmente tampouco sei, se analizamos fríamente, biolóxicamente, non? Non sou aquí eu doutor, pero cal é o rendemento enerxético de voar, non? En plan, vamos poñer que ou tes as, non? Híbrido mutante tal. Canta enerxía gastas, en plan, canto podes voar sen cansarte realmente rapidamente, non? Porque mover 70 kilos de peso, imos poñer, non? Nunha persoa adulta. É que non podes pesar tanto para voar tamén. Claro, é durísimo, por exemplo, non? E logo a maxia. Sí, pero a maxia tamén cansa ou non? É random, tes poderes para voar, voar é fácil dentro da maxia, non? Entón faime gracia. Isto recordo do tema da maxia, por exemplo, non? De mover, de que requeriría moito esforzo. Isto acórdome de que había un monólogo de Miguel Noguera
Dicía el que escoitaron nun programa da radio, non? Isto non sei se invento que el conta ou se realmente o escoitou, non o sei. Pero que estaba escoitando nun programa de radio de que había un tipo que dicía que podía mover obxectos coa mente, non? E imos pensar entón que podemos facer voar obxectos, non? Que poderíamos tamén entrar nese debate. Pero bueno, e dicía o tipo, explicaba no programa, no, eu podo facelo, pero require unha enerxía tan forte, tan horrible, non? Tan rozando o imposible, que é máis doado, claro, non facelo. En plan, coller o boli e xa está. E isto todo para mover un boli, sabes? El xa dicía, no, nada máis, o sea, un boli requeriría unha enerxía de eu a mellor quedar inconsciente 6 días, tal. Entón, claro, non o fago porque é lamentable. En plan, sería lamentable, eu podo facelo, pero non o vou facer porque é idiota facelo, en plan, non? E preguntaba un, pero entón vostede pode mover os outros coa mente, pero é que non entendeu nada do que lle expliquei, non? En plan, e parecería moi absurdo tamén poder facer algo así, non? De voar, pero requeriendo unha enerxía tan lamentable que dixera, non, é que non compensa. En plan, é lamentable, non podemos ir. Non sei, estes dous exemplos quería traelos, non? Mola esta idea aplicada a maxia en xeral, como rollo, sí, a maxia é posible, pero o gasto enerxético é tan tocho que non ten sentido, e por eso os únicos magos do mundo son como prestidigitadores e fan truquitos de mierda, porque como podo facer desaparecer unha carta, porque, joder, só me quita de comer ese día, sabes? Pero se tivésemos que facer isto en plan industrial, a maxia xa non ten sentido, pero para facer truquitos para os rapaces, aí sí que podemos, sabes? Sí, sí. Hai magos na fantasía desta idea, non? Da maxia custosa e difícil. Xa o propio Señor dos Anéis, non? A maxia sempre se di como que algo difícil de carallo, non... mesmo estaba pensando que non sei neste momento de cambiar cousas por outras, non? A enerxía de nin siquiera nin se destrue está o Full Metal Alchemist, non? E a idea de que requires gastos bestiais ou do mesmo, pero claro, segundo o que queiras facer pode ser terrible o que tes que poñer, non? Entón, para voar non sei que teríamos que facer. En plan, que deberíamos que... Pero é interesante sobre, o sea, o tema do gasto enerxético, volvendo aos paxaros, porque, de novo, é parte da negociación evolutiva dos paxaros vai tamén por aí, porque o que dicíamos, é unha ventaxe moi grande, pero require como que ti baixes moito de peso para poder facelo, e ao mesmo tempo é un gasto enerxético moi grande. Ti, sempre que ves paxaros por aí, están, claro, están sempre buscando de comer. Quer dizer, se ti puideses coller o que come o paxaro durante o día e o puxeses ao lado, que come prácticamente o seu propio peso todos os días. Necesita estar comendo constantemente. O tema é que, claro, voar é unha ventaxe de mobilidade tan grande que poden estar constantemente movéndose e buscando alimento a todas horas. Pero sí, o sea, realmente voar é enerxéticamente moi ineficiente. Pasa que está tan tocho que os paxaros consiguen facer o equilibrio, sabes? E ademais, que non o comentamos aínda, non? Xa por rematar aquí, podes cagar no aire. Isto pareceme que non o pensara agora, que pensei agora nas pombas. Claro, é unha das bazas. Claro, é unha das bazas, pero totalmente OP tamén, de ir por alguén e dicir, e cagarlle en riba, sabes? Ou joder un coche, ou joder un... iso. É que a hostia, iso tamén, en plan, de que eu teño que facer unha postura terrible en riba dun coche ou dunha persoa para poder, sabes, cagar sobre él, non? Pero os paxaros teñen esa capacidade. Se pudiéramos voar, daríamos a volta e baña vai, non? Pero non podemos. O sea, está totalmente... Joder, que desastre. Que desastre. Isto non habitas pero mira, está ben, non? Cagar non, pero estaba pensando, os paxaros moi grandes, tipo os boitres e todos estes, o que fan consiguen compensar que son moi grandes co tema de seren como se di cando comes cadáveres? Me acordo a palabra ahora. Carroñeros. Claro, a movida é poden estar como con gasto enerxético moi pequeno, como planeando no alto, e só se tiran cando hai como un bicho moi grande do que poden comer unha parte moi tocha, sabes? Entón como que se alimentan só unha vez no día, pero dunha cousa moi grande, e compensan voando como moi despacio, planeando, sabes? As águias tamén fan ese tipo de movimento. E aí podes compensar o gasto. Igual falamos antes das avestruces que son moi grandes, pero tamén hai naves que voan, o chamado cóndor, non? E cosas así, que son tamén enormes, en plan... Claro, pero fan este tipo de dinámica, teñen este tipo de dinámicas. Sí, claro, están planeando, efectivamente. Planean en extensións moi grandes, buscando unha presa moi grande que lles compense baixar, sabes? Entón hai como un risco resultado grande aí tamén. Está guai.
Bueno, pois eu creo que é o momento de seguir para bingo e imos coa seguinte sección, con Afondando no Pozo. E nada, creo que Alba quería empezar falando pois en xeral, non? Repasamos algunhas cousas, pero xa afondando, pois falar de criaturas, non? As criaturas que voan, que están na fantasía, na ciencia ficción e noutras historias que todos coñecemos. Sí, eu creo que habería que empezar un pouco polos mitos, non? Se nos poñemos a mirar así cara atrás. Eu creo que aquí estaría pois a lenda grega de Pegaso, que tamén sae na versión de Hércules de Disney, non? Que é o cabalo branco con as que levou no seu lombo o heroe Beleronfonte para Velero. matar Eu creo que era Belerofonte, non? Belerofonte. Sí, sin pode N no ser. medio. Que era un veneno nunha película de En James Bond. Misión Imposible 2. Misión Imposible. En Misión Imposible, é verdad. Sí. Non vou ir en contra de Misión Imposible. Pois eso, Belerofonte para matar o monstro coñecido como Quimera, non? E despois suponse que Perseo, que foi fillo de Zeus, decapitou a Gorgona Medusa e do seu pescozo naceu Pegaso. E os musulmáns, curiosamente, tamén cren que o profeta Mahoma realizou unha viaxe de noite da Meca a Xerusalén cun cabalo voador, que se chamaría o Burak, que está representado con rostro de home como os centauros gregos. Entón tamén me pareceu interesante. Descoñecía isto Sí, sí. completamente, do Burak. Eu tamén. Burak, creo que se pronuncia Burak. Burak. Burak, Sí. vale. Nin puta idea, Sí. a verdade. Guai, Sí, guai. é interesante. Sobre todo porque, claro, efectivamente, como di Alba, normalmente se chama cabalo voador, pero claro, ves a un tipo con cara de persoa e normalmente non pensas en cabalos. Sabes? Ujú. Pero sí, en xeral é interesante a idea dos cabalos voadores ou cabalos que polo que sexa poden como moverse de maneiras que non son terrestres, sabes, que non é a maneira habitual nos cabalos, porque aparecen en moitas mitoloxías como con versións raras. Estaba pensando agora, non sei se coñeces a típica representación de Poseidón é cun que é o deus do mar dos gregos, é cun carro de cabalos, e de feito como que é o deus dos cabalos tamén, como deus patrocinador dos cabalos para os gregos e os romanos, era o deus do mar, que é unha cosa como moi antiintuitiva, non? A mí polo menos pareceme moi antiintuitivo. Podo tirarme un trito aquí? Tira. Pode ser que o cabalo sexa como o coche nun momento dado para a xente, quero dicir, o transporte terrestre máis rápido na Seintre, e de aí tamén podemos establecer que logo quixemos crear coches voladores en plan de... Non sei se isto ten algunha... se demasiado ou en plan de... No, para mí é como moito máis, o sea, vale que non ten puto xeito, non? Pero para mí como Non, que é moito máis exactamente, intuitiva claro. a idea do cabalo que voa que o cabalo que nada, tío. O cabalo polo mar, en plan, que dis? Que fai o cabalo no mar? Sí, Palmar, sí. tío. Palmar. Sí, sí. Sí. E logo penso, hai un libriño, bueno, un libro ilustrado que sacou Manolo Gago, non me acordo como se chama o ilustrador agora, sinto, xente. Que se chama Vento e Chuiva, e non sei ata que punto son como todo invencións ou ten certa base en arqueoloxía. Bueno, sí, creo que sí que ten certa base en arqueoloxía real, pero tamén ten parte de invención, non? Vento e Chuvia é como unha especie de bestiario imaginario de algunhas lendas celtas, non? Celtas de Galicia. E as como que as coloca e tal, e fai como poesía un pouco con elas. E xa digo que non sei que parte está baseado, ou se hai moita parte baseada, ou se é todo ficción. O que sí, hai unha moi bonita que é a lenda dun cabalo branco que non voa estrictamente, pero como que dá pasos xigantes, como que dá unha zancada e está no seguinte outeiro, como que vai saltando de outeiro en outeiro, que na fondo é voar, non? Se realmente é moi parecido a voar, esa capacidade como de dar grandes distancias, gigantescas distancias cun só paso. Penso que conecta con esa mesma idea dos cabalos voadores que aparecen en varias mitoloxías, gustoume moito. En xeral un libro moi recomendable, se non o coñecedes, é un libro moi bonito. Anotamos, non? Na lista Sí. motiva. Haberá que botarlle un ollo. Que máis, Alba, por aí? Máis cousiñas por aí? Pois eu as fadas tamén anotei. Porque estiven vendo ademais a Carnival Row, que non me gustou nada. Pareceume a serie sobre o peito descuberto do Orlando Bloom. E ademais remataron aí nada. E aquí, bueno, presentannos as fadas que estaban nunha terra, pero hai guerra, entón teñen que fuxir da guerra, entón veñen vivir ao burgue cos humanos nunha zona que se chama Carnival Row e están en situación de represión permanente, non? Entón está isto de que
ímoslles cortar as as. Ímoslles cortar as as e teñen que prostituirse para gañar a vida e vivir moi malamente. E así hai o contraste entre cando viven en Timanok, creo que se chama o sitio, e son libres e poden voar, e é un espazo especialmente natural, e cando viven no Burgue, que é unha especie de Londres victoriano, sucio, contaminado, e están así como na peor zona. Entón, Oye, isto está ben, iso. Carnival Row. Que isto, que A min falarme ben dela. Alba di que non lle gusta, A pero mí a non min me gustou. O min sea, falarme a ben. ver, a mí non me gustou como rematou, o sea, a serie, como vos digo, isto de cagar máis alto co cu de un, pois Que? isto. Que Non expresión é esta? Que é esta expresión? Nunca escoitades isto? Pois eso, que a serie pois ten unha primeira temporada intrigante, interesante, pero que che poñen unhas expectativas de pois profecía, pois non sei que e tal, e ao final quedaste con pois isto é un pouco Orlando Bloom dicindo que cachondo estoy cos anos que teño aínda e pouco máis. O sea, a min non quedoume moi... Ofrecía unhas expectativas moi altas para o que despois foi, na miña non é opinión. mal leitmotiv, A ver, non é mal. Non É é mal. que verdadeiramente Orlando Bloom consérvase que flipas, joder. Como Tom Xa, Cruise. pero iso tampouco quere decir que sexa a súa mellor interpretación. Bueno. Non sei se me entendedes, o sea, alégrome de que se conserve ben, pero non sei se esa é a mellor interpretación. En calquera caso, as fadas que saen en Carnival Row recordan un pouco a campaíña de Peter Pan, non? E tamén eu acordeime de que en Peter Pan hai que ter en conta que é o polvo de fada o que fai que voes. Ademais de pensar en cousas que che gustan, pois tes que ter polvo de fada. Entón tamén me pareceu interesante, tamén, bueno, como Peter Pan, tamén el voa, e eu creo que en Carnival Row hai unha, bueno, que se pode ver un pouquiño así. Sí, penso que o tema das fadas está ben traído ademais a referencia de Peter Pan, porque a pesar, o sea, como que as fadas sempre representan de alguna maneira o mundo onírico, penso Sí, eu, como o sí. mundo dos soños onde vas cando tal, e ese é o mundo que está habitado polas fadas. En ese sentido, claro, ten sentido que Peter Pan sexa o que voe, porque en realidade é como unha especie de persoa que vive no mundo dos soños, non é unha persoa real, non? É moi, o sea, se o pensas dende ese punto de vista, como que a idea de voar que se transmite en Peter Pan é tamén o que dicías ti antes, moi de soño lúcido, sabes? Como de agora que de repente son consciente de que este universo existe, podo voar nel, sabes? Como que accedes a un nivel de consciencia lúcida no que voar simplemente é unha capacidade da que dispós. E as fadas de alguma maneira representan todo iso. Mólame bastante esa idea. Sí, está guai. Bueno, eu, por certo, lembrar os dragóns, non? Ou en mesmo os guibernos, non? Ambas as dúas criaturas teñen as e poden usalas para liala polo aire. E tivemos un podcast, non, dedicado a esta criatura, pero probablemente unha das criaturas aladas que máis se nos veñen ás cabezas, non? Cando falamos delas. E mesmo os dragóns, curioso tamén, non? Os dragóns europeos si teñen as, os asiáticos ou esteñen moi pequenas ou non se ven tanto, non? Estas serpes así alongadas e tal, non? Xa falamos disto, pero tamén interesante unha criatura que, quero dicir, de novo dáselle un poder bestial, que xa é unha criatura que pode botar lume en sí, xa me parecería bastante tola e perigosa, pero engadimoslle este que ainda é máis terrible aínda, non? A cousa, así que sempre a prol dos dragóns e sempre a prol de que podían voar. Bueno, só un comentario porque aínda non a vin, pero vin o tráiler outro día da peli de Dragóns e Mazmorras. É que, a ver, tedes que vela e dicirme que tal, O sea, Claro, eu quero vela, Ahora que o tráiler gustoume. Sí. Sí, o tráiler mola, a ver despois que fan, pero a ver que tal. Eu co dos dragóns estaba recordando... Espera, viña con toda unha cousa de Dragóns e Mazmorras, só detalle. Nada, é que no tráiler pareceume moi guapo, porque sai un dragón que en vez de botar lume pola boca, bota brea directamente, como que bota merda oscura que prende lume o chan, pero é brea, sabes, é como un dragón que... Pero iso sabes onde está tamén? En Elric de Melniboné, os dragóns son unha especie de serpes aladas que botan un veleno que prende en contacto coas cousas. Vale. Entón,
Eu creo que xa nesas obras desa época dos anos 70 e por aí, 70, 80, debe ser, hai esta idea do dragón, que o que bota é unha especie de ser pealada que bota unha especie de veleno e ese veleno prende despois en contacto coas cousas. Sí, pues algo así. Pasa que o que me molou foi que eso, que é como moi terroso o que botas, é como se o dragón fose unha formigoneira que vai botando cemento, sabes? Era moi guapo. Pois sí, a ver que tal está, a ver que tal está, porque, bueno, ese mundo tamén é un mundo, iso, que ten os seus anos e a ver como fixeron pa Sí, pero moi para lúdica, traer. pareceme, sabes, lixeira, moloume, non nada pretenciosa, sabes, como moi de pasalo ben, de xogo de rol. A verdad É que o mellor que poden facer, eu creo. agri. Sí, sí, sí. Porque aparte creo que é un mundo que se o queres poñer de maneira moi seria non se sustenta, non? Porque é un mundo no que o aceiro vale máis co ouro e, bueno, ten as súas cousas. Pero, en calquera caso, no dos dragóns estaba recordando a frase esta da Casa do Dragón de as profecías non o, bueno, que yo di a un dos Targaryen a muller, Targaryen tamén. As profecías non nos fixeron reis dos 7 reinos, fixeron os dragóns. Con toda a razón do mundo. Máis cousiñas por aí, máis bichos, máis criaturas. Non quería, joder, podíamos mencionar o de Terramar, efectivamente. Faz así teaser tamén, Alba. Xa que temos teaser, non, de aquí galego, pois sí. A ver, pois nun feiticeiro de Terramar sí que hai varias criaturas que voan. Estarían os dragóns, que, bueno, non vou facer moito spoiler, pero o protagonista Jid tense que enfrontar os dragóns nalgún momento, e o protagonista ten o sobrenome de Gavián, porque se transforma en falcón. Bueno, un paxaro que voa, e tamén hai un antagonista que se transforma en gaivota e hai seres alados, pero en xeral o de voar está, polo menos no primeiro volume, está sempre presente, non? Sí, E sí. a violencia, porque ademais Úrsula tiña unha visión antiprometeísta, non? Gañar espacios e poder coa violencia, pero a violencia curiosamente está presente no aire nesta obra. Está presente pois no feito de voar, nas criaturas en terra e en mar, e non hai esa violencia que chega a matar. Sí. Entón é moi curioso. Sí, como Porque sí, penso que é temático, porque o que diste como que a conexión que ten Gavián cos paxaros, ben xa no propio nome, sí, sí, e sí. está moi conectada coa súa ambición, que é un pouco o tema da novela, non? Mm. Todo o que está asociado a voar o aire sempre está como plagado de perigos porque está conectado coa ambición que ten Gavián de convertirse como no mellor mago e tal e cual. Penso que hai unha decisión moi fermosa temática de Legging. Sí. Pareceume así tamén moi interesante, que é importante. Sí. De peleas de paxaros estaba pensando, recordades a parte de Merlín o Encantador onde se transforman en paxaros? Non vin Merlin o Encantador. Sí. Oh, Alba, Dios. Tes que vela, tía. Encantador, vale. Só por ver a Anoto. Madame Mim, probablemente do top 10 mellores personaxes da historia da fantasía, O sea, a bruxa mala de Merlín o Encantador é un tremendo personaxe, Por favor, aquí este reminder. Que loco. Sí, pues nada, eso Pois ten unha escena tamén de paxaros que o sea, como que se transforman en paxaros e avanzan por aí e teñen como esa máxima liberdade, pero que tamén está ameazada polo predador e tal. E de feito creo que Merlín, como Merlín viaxou ao futuro, intenta convencer os demais de que no futuro a xente vai poder voar por si sola e tal, e ninguén lle cree, sabes? É un momento bastante gracioso tamén. Sí. Está moi ben. Máis cousiñas, a ver, que máis cousas, Salva? Máis bichos, máis... A ver, eu bichos voadores. En Almúric, de Robert E. Howard, que é como a última novela que ten e non se sabe moi ben se está escrita por el e polo seu editor, en fin, hai un debate. Pero basicamente hai unha raza que recorda os vampiros, que é unha raza alada, e ademais as mulleres son máis poderosas que os homes, entón o que fan é cortarlles as ás ás mulleres. E só unha delas mantén as ás porque é para exercer de raíña, pero se mantivesen as ás serían físicamente todo máis poderosas que os homes. E despois, claro, este Almúric é un planeta e está habitado por esta raza e despois hai unha especie de homes simio ou homes preevolucionados e que son os que se rebelan contra estes vampiros alados. E a mí fai
porque moitas veces asociamos o de voar con poder e superioridade, pero sí que é certo que me estou fixando que nestas series, pois Carnival Row, os dragóns e todo, ao final como que a premisa é vencer a ese ser que voa e que se supón que é máis poderoso porque entre outras cousas voa. En Almuric pasa igual, ao final é como acabamos, os homes simio acaban reventando a esa raza de vampiros, bueno, son caníbales voadores. Entón, pois iso, sorpréndeme porque é non sei, é como un superpoder, non? E ao final é como esta premisa de estamos sometendo e vencendo a todos os que teñen este superpoder. Que guai, sí. Mola. Sí. Mola. Máis por aí, Alba, se queres seguir ti, Uf, A ver, hai moitas criaturas, anotei, a ver, eu anotei a esfinxe, a exipcia e a grega, hai nas dúas mitoloxías, bueno, que ten a cabeza de ser humano, o corpo de león e as, porque representaba o poder da realeza e a vida tras a morte, estas dúas cousas. A máis coñecida é a que aparece na historia de Edipo, non? Que coñecemos todos, que teñen que formular unha adiviña, e se acertas ben, e se non mátate, e este tipo de cousas. É E curioso aquí que digas a esfinxe, porque probablemente moita xente a dibuixaría sen alas, se lle preguntases pola de Sí, Egipto, o sea... sí, pero sí que Sabes os o que tiña. quero? Sí. Tamén por eso aquí xen anotar, porque tamén así de primeiras imagino pois como monumento, non? Pero sí que porque se asociaba eso co poder, coa vida tras a morte, e aí pois entra moitas veces o de voar, non? Porque supónse que é unha transición ascendente. Despois que por certo, sobre o tema da esfinxe, teño que facer aquí o disclaimer de que levo unhas semanas un pouco obsesionado cos misterios da esfinxe de Egipto, porque polo visto hai un montón de cousas que non cadran, Empezaches por Wikipedia e ahora sigues tirando da... Joder, xa estou en deep web sobre diferentes, o sea, grosor das pedras e tal e sí, e coas pirámides tamén hai moito... Sí, pero das pirámides, bueno, é máis como vai cara ao tema dos aliens, pero o sea, o que me parece fascinante do tema da Exice é como da esfinxe é que hai un pouco de este rollo do barco de Jasón, sabes, de que non saben moi ben ata que punto a esfinxe era tan distinta originariamente e o que vemos é unha cousa completamente diferente que non son capaces de datala, en plan de non cadran as datas de datación, en plan o que vemos é unha especie de cousa amorfa que foi aguantando o paso do tempo por distintas partes, pero que non se parece a ningunha das esfinxes sucesivas. É unha idea rarísima. Pero Que guai. o sea, teño Que que ir ver algo diso. investigando. Miro algo de... Uf, bueno, non vos lo recomendo, estou atrapado agora por este asunto. atrapado, tipo. Bueno, despois eu anotei a Estirge, non? Que é un ser voador da mitoloxía clásica. A ver, que aparece nos fastos do vídeo, sí, porque o topei, pero creo que tamén aparece en The Witcher. O que pasa é que non estou segura de se en The Witcher ten as. E se chama Estirge ou Estrige, non sei, é que igual me fago lío. En calquera caso, o animal mitolóxico ten forma de paxaro, con as semellantes ás dun morcego e os ollos amarelos, 4 patas coas que agarra as súas víctimas e un peteiro alongado co que succiona o sangue. E cando remata coa súa víctima durme durante días e ese o momento no que os cazadores aproveitan para as atacar. Ola, os vampiros! Pois este sería un antecedente entre vampiro e médico da peste. Porque eu os debuxos que atopei, o peteiro é... Non, en serio, o peteiro é tal máscara de médico da peste. Entón chamoume moita atención. Despois, a ver, hai que falar do Fénix, non? O Fénix todos sabemos o que é, non? Tamén da mitoloxía clásica da egipcia, relacionase coa purificación, coa inmortalidade, co sol, e supónse que as súas vaguas son curativas. Entón, pois, non sei. É que lendo, estaba pensando a representación máis que se me ven á cabeza lamentablemente do Fénix é a de Harry Potter. Non se pode mencionar Harry Potter, non se pode. Non se pode, Guillermo, non se pero pode. Para falar mal de Harry Potter, sí, ¿no? Bien. Bueno, contovos un segredo moi segredo. Dime. Bueno, presentámonos eu máis unha colega a un premio de novela e cunha novela que fixemos a medias. Eu a idea que propuxen era que había, bueno, unha
tribo, un pobo, chamadelle como queirades, de guerreiros montados en fénix, pero que tiñan o problema de que os fénix non paraban de arder, entón que non chegaban a madurar. Boísimo, non me digades que non, era unha idea boísima. Entón, pois, a ver que tal nos vai. Eu creo que non nos vai ir ben, porque tiña ideas super tolas e unha delas era esa, que tiñan que solucionar o problema dos fénix porque non podían entrar en guerra porque non maduraban os paxaros que se queimaban antes. Gastaban un montón de recursos e acababa ardendo el só exército, sabes? Un problema. Bueno, non vou desvelar nada máis. Claro, pero pensaba, mentras lías a descripción do Fénix, estaba pensando no mesmo que comentaba antes Charlie, que é un animal que se dá moito o Deus Ex Machina, e pasa moito en Harry Potter. En Harry Potter cada vez que sai o Fénix é para milagrosamente salvar o día, porque xusto ten lágrimas que curan, ou pode aparecer se pensas moi forte nel, tal e cual, sabes? Sí, Total. o que pasa é que iso ten esas asociacións. Non é distinto a como usaron os dragóns en Xogo de Tronos na serie, tampouco. Se Bueno, pensas ben, hai momentos de Daenerys, pensa en dragón moi forte, e aparecerá. Sí, pero ademais eso, o dragón xusto chora e se lle curan as feridas, sabes? Bueno, non sei. Sí. O Fénix está sempre moi perigosamente cerca do Deus Ex Machina. Non, o Fénix é Deus Ex Machina total, na miña opinión. Pero bueno, eu que sei, non é o peor que ten Harry Potter tampouco. Bueno, vamos, que senón Carlos enfada. máis palo. No, non me A ver, enfado, pero se nos levamos unha oriña, non me enfado. Me A cago ver, en... o grifo, non? Que ten a parte Tamén sai dianteira Harry Potter. de Tamén sai Harry Potter. Non, en Harry Potter sai o hipogrifo, que vos vou explicar a gracia que ten. O grifo ten a parte dianteira de águia e a parte traseira de león, non? E é unha criatura da mitoloxía clásica, está consagrada ao deus Apolo e supostamente tiraban o seu carro na viaxe diaria que facía de oriente a occidente. E logo está o hipogrifo, que é metade grifo e metade cabalo, e que xa Virgilio fala del. E representa incongruencia, segundo me estiven informando, porque o que máis lle gusta comer ao grifo son cabalos. Entón aquí temos a presa que forma parte do depredador, que lle gustaba a carne de cabalo. Entón, pois, para que vexades a complexidade. Será que é un chiste e non o pillamos, sabes? Non sei. En calquera caso, despois temos por último puxen a arpía, non? Que na mitoloxía grega era originariamente un ser fermoso, con aparencia de muller con as, e as arpías eran fillas de Electra e Taumante e foron a quen Zeus lles mandou castigar a Fineo, que era o rei de Tracia e que tiña o don da profecía e revelara sen consentimento segredos dos deuses do Olimpo. E Zeus confinouno nunha illa, cun festín do que non podía comer nada porque as arpías sempre lle roubaban a comida. Que pasa? Que nas tradicións posteriores transformanse en seres feos, non? Con corpo de ave de rapiña e horrible cara de muller, orellas de oso e garras afiadas que se levaban consigo tempestades, pestes, enfermidade, e así é como chegan á actualidade. Pero antes eran boas, non sei, pero polo menos lindas, non? Sí, de feito a inconsistencia histórica, non, da pinta que teñen as arpías, penso que fai que na actualidade se nos mesture un pouco a idea da arpía coa idea grega das sereas, que en realidad eran bichos tamén como medio paxarescos, que tiñan as e tal e cual. Entón, sempre que pensamos nas representacións máis modernas da Odisea, sempre as sereas chaman a Odiseo cantando fermosas cancións baixo as augas, cando en realidade probablemente eran como paxaros, sabes, feísimos, intentando atraelo. E as arpías, acábame de acordar, pero as arpías saen tamén na materia escura, no último libro. As arpías? Sí, no Catalexo Lacado. Saen gardando as portas do mundo dos mortos. Ah, certo. Buah, sí, que chaman arpías. Cheiran mal, sí, cheiran mal. Logo convértense en guardiás do lugar e tal, pero sí que é certo que lle atormentan os mortos, sí. Pero ademais acordoume polo detalle este de que abriron as as e tu fillo.
De feito, son, na serie son feísimas, xa, puxeronlle como caras de persoas, é unha cosa... Non vin na serie, non vin a primeira tempada, quedei na primeira tempada, teño que seguir vendo. Pois sí, o sea, está ben, están ben representadas, eu creo, porque eu penso que o tentador é faceles unha especie de dementores, así, sabes, como figuras un pouco así vagas e un pouco etéreas, pero non, fixeron unha cousa feísima, son uns bichos moi desagradables de ver. Pero, pois entón está ben, porque no libro sí que o Claro. poñían así, que Exacto, ademais sí. era un pouco eso. E logo topei unha criatura aquí que se chama o Lamasu, que é da mitoloxía asiria, e son criaturas con corpos de touro ou león, as de águia e cabeza de home, que gardan as portas das cidades ou os palacios e arredan os espíritos maléficos e os inimigos. E por último xa, bueno, eso claro, recordoume un pouco a Esfinxe. Esfinxe versión boa, sabes? Porque a Esfinxe pois é cabeza de muller e tal, entón é como pois será mala e non sei. Nada. Os asirios inventaron todo e punto. Era un pouco así. E despois, que poden ser alados ou non, dependendo da descripción, pois a quimera, que tería unha parte de dragón e entón sí que tería as, e a mantícora, que con cabeza humana e corpo de león, pero tamén pode ter as. E despois Dumbo, por favor, non nos esquezamos de Dumbo, que voaba coas súas inmensas orellas. Sabedes quen é Dumbo? Non é unha criatura da mitoloxía clásica? Dumbo é fascinante. Dumbo é fascinante como idea, unha idea loquísima. De feito, penso que a idea de Dumbo só ten sentido como xogo de animadores, sabes? Como de empezaron a facer a rotoscopia, tiñan como novas tecnoloxías en Disney aí a mediados de século, e a idea de Dumbo é unha idea moi cinética, sabes? Como tío ves e incluso os cativos decátanse de que a nivel xeométrico non ten nin pés nin cabeza, sabes? Ese bicho non debería poder voar, e voa dunha maneira rarísima, como bamboleante, e eu creo que en realidade é como un concepto que ven derivado de eso, tiñan capacidade para facer como elipses moi bonitas con cosas de animación, e se lles ocurriu a idea dun elefante voando a través de ese tipo de figura xeométrica. Ou polo menos eu me quero imaginar así, vai. Home, está aí, joder. A mí... O de Dumbo é unha paranoia. Acordo que moi lixérxica, quero dicir, volvemos ao tema das drogas rapidamente. Saiu tamén das drogas. É totalmente lixérxico o tema o elefante voador, non? En plan, xusto pillas o animal terrestre máis pesado, non? Bueno, será a balea, perdón. Pero, bueno, pero a balea non é terrestre. Non, quixen aclaralo, de que na miña cabeza só dice animal e logo dice, non, pero si, aclaréis dentro do principio. Efectivamente. Paquidermos, non? Voadores. Pois sempre maravilloso, e maravillosa idea de que voen coas orellas. É que é unha idea boísima, tío. Claro, non poñerlle as, senón dis non, coas túas orellas, tal. Iso é pura maxia. Pura maxia imaginativa. máis cousiñas por aí temos. Creo que ven agora algo bonito. A ver, agora eu diría tamén, pero así mencionado moi brevemente, os anxos, non? Na religión cristiá e tamén na musulmana, que se representan realmente como humanos alados, non? E despois a figura do anxo da garda, non? Con ese poder e control sobre a vida que parece que dá a voar. Aquí hai un tema, Aquí hai un tema. É un melón, non? Sí, porque... A ver, penso que se fixo tamén un pouco meme en internet o tema de que se vísemos os anxos, o sea, como que os anxos, representacións medievais dos anxos son a versión light da cousa que a Biblia intenta describir como anxos, que se o lees toleas. Como toleas. Son figuras como supradimensionais que teñen formas físicas xeométricas rarísimas, non queda nada claro que teñan forma de persoas para nada. Para nada. Pero sí que voan. Son como... sí que voan. De feito, penso que esa é a idea detrás dos anxos de Evangelion. Non sei se viche ese Evangelion. Un pouquiño, sí. Sí, pois esa idea que hai detrás dos anxos de Evangelion, porque son, claro, figuras rarísimas, cada unha moi distinta das outras, pero todas comparten a capacidade de voar. Todas chegan como voando ata a terra e se pousan.
E eu penso que hai un intento del como unha lectura, bueno, todo Evangelion é como unha relectura da mitoloxía cristiana totalmente lixérxica e lida como por alguén que non entende o idioma no que está escrito, sabes? Unha cousa así. Pero en particular o tema dos anxos penso que é interesante porque eso denota certa incapacidade no medievo de representalos, non? Como, esta cousa é loquísima. Mellor pinta un notas e ponlle alas e xa está, sabes? E ponlle unha espada. Punto. Punto. Pero a idea originaria bíblica é moito máis potente, moito máis loca. É unha outra aproximación a voar moito máis alienígena, en realidade. Eu moi fan sempre dos anxos. En xeral, da religión cristiá sempre fan, na forma de darlle cousas e descripcións, moi fan. O sea, non teño nada que decir aquí, pero moi fan sempre de como creamos auténticos monstruos a través de aí. Hai unha película, por certo, que trata dun anxo, Legión, non sei se sabeste, o sea, se coñecedes de que vai, en plan, que se pechan nunha... É a fin do mundo e pechanse como varios descoñecidos nunha gasoliñeira. Empezan a chegar como hordas de monstruos a por eles e en tal, porque... É chunguísima, quero decir, isto que quede claro dando o principio, pero bueno. Claro, chunguísima de mala. Sí, claro, evidentemente, non? Pero, o sea, é como unha especie de mestura entre terror, acción, random con... Sabes, como que aquí os anxos son os putos amos, sabes, do cotarro, en plan... bueno, en fin. Imagínate que non ten sentido ningún e que ahora cada vez que estou pensando nesta peli non ten sentido ningún. Simplemente buscade, Legión. Creo que teníamos tamén por aquí adoptado por falar, non? É o tema dos faquires, non? Da meditación en posición de loto, a levitación, tal. Creo que é certo, non? Que aquí é un punto aparte, ou un punto seguido, ou outra cousa a hora de falar da levitación e de voar, porque está claro que son dous verbos diferentes. Eso evidentemente se falamos a etimoloxía e a semántica, pero está claro que a súa aplicación tamén está moi clara, non? Aquí Rodicio seguro que tes máis que decir, pero é chulo, quero decir, o sea, diferenciar claramente entre levitar e voar, porque non é o mesmo. Na miña cabeza levitar é simplemente erguerse uns centímetros do chan, mesmo metros, pero non podes moverte, non tes liberdade, simplemente tes unha especie de mira que guai son, que podo facer isto, pero realmente non ten excesiva utilidade, máis aló de, en vez de utilizar unha escada na casa para poñer un tornillo ou tal, pois podes levitar e, bueno, que guai, pero non tal, non? Home, se o pensas, é literalmente o que dicías ti antes de voar a 0,2 por hora, non? Pero máis rápido, que 0,2 metros segundo é moi lento, Bueno, pero levitar moitas veces nin te moves, non? Eso como que... hai unha cousiña de como, sí, centímetros, vaya, non... Porque é o interesante da levitación que non é tanto un superpoder, non ten tanto a ver con voar como capacidade física, senón como voar como representación do que dicíamos antes da soberbia, non? Como, non das soberbias, pero sí dun estado superior de mente, non? Como que accedes a un coñecemento ou accedes a un estado de meditación tan por riba da normalidade que simplemente o teu corpo empeza a flotar, empeza a poñerse por riba das cousas materiais, non? É como unha especie de metáfora física da túa elevación espiritual. Claro, é que é aplicable, quero decir, a moitas películas vemos, por exemplo, en Zack Snyder, non? A película de Superman que fixo, onde ves claramente que, bueno, el ten unha clara simboloxía todo cristiano, Jesucristo, Mesías e todo isto, pero en moitas posicións para darlle poder a Superman, claramente o que fai é levitar. É dicir, non é que vaya andando, senón que vaya neste Superman que vai voando lento, non? De 30 medio metro por riba do chan, simplemente está unha posición máis elevada que o rival ou quen sexa, esa abonda para representar a súa divinidade, non? En plan de esta postura de ir como recto coas mans soltas, non? En plan cara abaixo. É moi relixioso, é moi divino, e creo que hai un exemplo fabuloso da levitación para mostrar a poder ou soberbia ou poderío, vaya. Sí. É que hai un punto ata atávico do asunto, sabes, como de que asumimos que o que, o sea, literalmente temos a metáfora de poñerse por riba das cousas, sabes, en plan, está por encima das cousas normais. Sabes, como que o que é capaz de elevarse, o que é capaz de poñerse por encima das outras cousas, automáticamente é mellor, automáticamente é máis poderoso.
É que é un pouco epistemológico, quero dicir, probablemente que está máis cerca do ceo, co cal máis cerca de Deus, todo este tipo de cuestións, Sí. non? O mellor Claro, isto pero o nos CEO dicendo- está arriba. O CEO, Sí. ¿por qué está arriba? O CEO está arriba por eso, ¿sabes? Evidentemente, Quer dicir, claro, por iso digo que ao final o de bola sigue moi atávico, o sea, volvemos aos principios dos deuses da idea de estar máis preto tica, Claro, o sea, pero- el que a ti, pero- non? Ujú. Pero a idea de colocaros, o sea, eu creo que antecede, mira o que che digo, antecede a idea, o sea, de colocar os deuses arriba porque primeiro asumiches que arriba é guai. Sabes? Sabes o que che Ujú. quero dicir? Pode ser. Non é Sí, sí, como sí, que pode ser, asumes pode que arriba é guai porque xa colocaches os deuses arriba, senón que asumes primeiro que arriba é guai e despois colocas ali o ceo e os deuses e tal e cual. Sabes? Claro, é que é inalcanzable, non? Ao final é unha forma de ocultación tamén, Sí, o sea, se non sí, podes sí, ir ao sí, ceo, sí, sí. non é inalcanzable. Entón, pois ali os teño que meter, porque se os digo que están nesa montaña, igual sí que chega algún do pueblo, non? Pa Buah, ali, no ceo, non. polo tema do inalcanzable. Pois pode ser, joder, pareceme boa explicación, sabes? Non sei, Pareceme boa isto, explicación. pero máis Sí, cousiñas sí, sí, por aí, sí. planos aéreos tamén, non? Queríamos falar de cinema tamén un pouquiño. Sí. Pareceme moi ben traído, non, Rodicio? Aquí hai unha cousa, bueno, como sabedes, sempre me gusta estirar o concepto ata que xa non ten puto sentido. Pero unha experiencia que vivimos como con moita normalidade de voar é os planos nas películas. Explícome. Se ti ves como un set de rodaxe, moitas veces a cámara está como que en di voando, non? Está como posta nunha grúa e móvese alrededor dos personaxes e ti observas as películas moitas veces como con vista de paxaro. O sea, verdadeiramente colócaste por riba non por riba, senón alrededor dunha maneira fluctuante da acción e te relacionas con ela desa maneira como se estiveses voando alrededor da historia. E hai algo penso que moi poderoso nesa maneira de retratar, como se fose unha especie de cousa lírica o propio movimento voador alrededor dos personaxes. Un exemplo que se me ocurría e que penso que é moi icónico é o baile da Bella e a Bestia. A ver que vas a decir agora. No, o baile da Bella e a Bestia, se o ves dunha perspectiva de composición de planos, é Ujú. moi bonito porque a cámara móvese alrededor dos personaxes como se estivese facendo unha especie de baile especular do que están bailando a Bella e a Bestia e ten a ver tamén co tema, ¿no? Co que se está contando nese momento da relación entre eles dous. E recentemente, o fin de semana pasado, ver a última de John Wick. Mirade, joder, que non valorades abondo a variedade de referencias que ten. Non, está claro que non. A ver, contanos a de John Wick, a última, como se chama? John Wick 4. Moi ben. Víchela xa, John perdón. Wick 4. Sí, xa vin, fun ver. Vale, que estaba pensando que estabas falando do... Vale, isto é moi boa, non? Bueno, teño as miñas. Creo que ten demasiada boa nota respecto da peli. A peli é a metade moi boa e a outra metade pareceme moi frouxa, Pero bueno. Pero dentro da parte moi boa, moi boa, hai un momento onde como que John Wick está pues, matando xente, o sea, non podemos considerar isto spoiler. No. John Wick está matando xente dentro dun edificio abandonado, ¿no? E o que fai a cámara é colocarse en plano cenital como do videoxogo, como de Hotline Miami. Non sei se coñeces este videoxogo, pero bueno. Sí. É que algo escoitei que lle facía unha homenaxe, non? Sí, parece un homenaxe a Hotline Miami ou os videoxogos cenitais de disparos. Sí que se parece bastante a Hotline Miami, pero pareceme como un uso como tamén moi fresco desa idea de voar por encima do personaxe. O sea, estás literalmente colocaste por encima e só estás vendo a coronilla de John Wick mentras mata personaxes e esa nova perspectiva dalle como un aire completamente diferente a todo, como que te relacionas co espacio dunha maneira moi distinta, que no fondo é moi bonito porque eso, estás voando, literalmente estás voando por riba de John Wick mentras está facendo esa cousa tan tola. E a esta idea do plano aéreo ou do propio plano, non? Da movimento paxaril que ten a cámara alrededor das personaxes, penso que se conxuga no perfecto fondo e forma na peli de Birdman, de Michael Keaton, a peli de Cuarón. Que
bueno, seguro que sabedes, non? Creo que xa comentamos nalgún baleiro, Sí. que tiña este gimmick de que toda a película é un plano secuencia, non? É un plano secuencia constante. E claro, para min isto conxuga moi ben estas dúas ideas porque o plano secuencia é como a en expresión máxima de forza desa posibilidade de ir volando alrededor dos personaxes sin que en ningún momento xa cortes, como se literalmente foses Pepito Grillo alrededor dos personaxes movéndote, vendos, sen que en ningún momento os deixes, e ao mesmo tempo o protagonista está obsesionado cos paxaros, está obsesionado con convertirse nun home paxaro, non? Joder, pareceme como que hai algo moi redondiño nesa idea, sendo unha peli que me parece frouxa noutros sentidos. A maneira en que mestura ese punto formal con ese punto de fondo, para min, é moi gustoso, moi gustoso. E que falando de planos, non? Da visión superior e todo isto, é que eu creo que hai unha posibilidade, hai unha ferramenta que nos permite voar ou nos permite facer algo máis parecido a voar, non? Que parece unha chorrada, pero é Google Maps. É unha ferramenta que utilizamos, casi utilizo todos os días por diferentes motivos, pero cheguei a ser, e aquí chegamos a ser certamente adictos por certos motivos de xogo online a Google Maps e o Street View, pero realmente é que é así como funciona, quero dicir, o sea, ti desde arriba, non? Hombre, a non ser que fagas o teletransporte, como digo eu, que teclear un sitio e ir, pero o resto, cando ti estás argallando co rato, non? Por riba do plano, estás voando, quero dicir, estás dende arriba indo cara abaixo, máis Google fai un movimento de aproximación, non é que de repente aparezca, bueno, depende da velocidade de internet, Google Earth ao mellor é máis evidente, pero o que quero dicir é que estás voando, non por esa, é unha simulación digital dun voo de algún xeito, non? E ademais logo, cando vas a Street View, non estás andando. O que fase flotar é mesmo o plano móvese nun efecto de voo case, non? De zium, e chegas a ese punto, non? Como se puideses voar Que guapo. a certa velocidade. E pareceume así chula esa idea, non? De que realmente o máximo que estamos preto nos de voar por os nosos medios casi é Google Maps. Que logo algún día falarei tamén da tolemia en sí que é Google Maps, non? Disa idea de coller non todos os puntos do planeta, non está todo nin tal, pero sin moitos, poder simplemente ir a ver a rúa random deste país. A mí eso tamén me parece das cousas máis tolas que chegou a nós e que, bueno, pois o mellor non lle damos a importancia ou simplemente a normalizamos, non? Pero me parece tamén unha barbaridade o de Google Maps en xeral, non? Pero quero dicir porque podes ver calquera lado do mundo, vale? Non é estar ali, eso está claro, non? Pero podes percorrer ti dinámicamente certas zonas e tal, e a mí me parece unha barbaridade, unha auténtica barbaridade. Te sintes como un superpoder, Para mí é moi parecida a sensación, non sei se vos pasa, pero cando vas en avión e miras pola ventanilla e sintes que de alguma maneira, cando recoñeces os sitios e tal, como que os dominas, como que os posúes de outra maneira. O sea, a visión do territorio dende arriba ten algo de aprensión, de dominar o terreo, en plan, mira, así, a ría ten esta forma, isto baixa por aquí, agora por aquí pasa o río, o sea, es como que controlas o territorio mentalmente, vendo dende arriba. E a que ademais non ten nada que ver, a posición, como é antinatural, supoño, para nós, aporta unha visión que non é nada doada de atopar de outro xeito, non? E agora os drones, non? Que si permitiron moita fotografía aérea a todo o mundo, quero dicir, antes estaba moi limitada. Ves esos planos occipitais, non? Da ría, da praia, do mar, a min gustaba moito a fotografía deste estilo, pero que ademais aporta un punto tan distinto o tema de voar, o tema aéreo, que se ve moi ben. Eu poño exemplo sempre das voltas ciclistas, o helicóptero grabando. En plan, e din, está xa pasando por Pontevedra, e non es quen de recoñecer nin a túa rúa, o mellor, como non sexas moito de ver Google Maps ou ver tal, porque non se parecen nada a como ti ves o mundo dende abaixo e como se ve dende arriba. En plan, perdes totalmente a noción de, pero iso é así? Iso vese así? É moi chulo, a mí pareceme bastante... O rollo da vista de paxaro é unha cousa de fantasía. Realmente é unha cousa de fantasía. Sí, ademais aplicámola con eso, de poder dominar, bueno, cambia pieles, non? Todo isto, o tema da proxección astral, non? Que tamén ten moito con voar, pero bueno,
Están Sí, por non abrir está máis, pensando, máis. claro, a unha cosa parecida a esa, non sei se recordas a secuencia esta do Call of Duty en que es unha pomba mensaxeira. Pois agora non a teño, na... E estaba pensando, non sei de que Call of Duty é, pero un dos da Segunda Guerra Mundial. Fanlle como unha pequena homenaxe ás pombas mensaxeiras que tiveron papel bélico. Sobre isto falou Rubén nun dos últimos Tiros do Futuro, por certo. Sí, Pero sí que hai un Call of Duty no que de repente ti podes manexar a pomba e tes que levar a mensaxe a outra parte da fronte, sabes? E é como unha especie de pequeno episodio moi relaxado onde como que os sons da guerra están como apagados e ti simplemente vas voando mentre a xente por debaixo se está matando, estás como por riba das cousas, non as sintes, sabes? És ao mesmo tempo animal e alleo á guerra, é como un pequeno interludio relaxado entre dous episodios fortes de acción. É un momento moi bonito, en particular, penso que un momento moi inspirado dun dos Call of Duty. Non me acordo do nome, que pena. Pero bueno. Pois curioso que me... Sí. Non a lembro, non o teño ahora na cabeza. En fin, tamén toca, xa falamos dos avións, non? Pero hai máis cousas, hai máis historias para voar, houve máis artefactos, así que non sei, Alba, por exemplo, se nos queres empezar ti nomeando algún, porque a velos hainos, non? Veña, eu empezaría pola alfombra voadora de Aladín, que xa sae nas 1001 noites. E tamén atopei que o rei Salomón tiña unha alfombra de seda brillante grande como para transportar a 40.000 dos seus homes. E de pé sobre ela podíalle ordenar aos ventos que o trasladasen ali onde desexase. O sea, en lugar de barcos voadores, pois alfombras. Non é só de Aladín, o rei Salomón tamén tiña unha. Sí, pero para transportar a 40.000 dos seus homes. A de Aladín, polo menos eu a que teño na cabeza a de Disney era algo máis pequena, Claro, a do Salomón parece moi soberbia, a de Aladín pareceme que está bastante guai. Pois non, ao revés, tío. A de Salomón é transporte público, aforra en emisións, claro, joder. Zona de A baixas de Aladín é o emisións, equivalente ao coche, tío. Despois está a historia de Ícaro, non? Que, segundo a mitoloxía grega, pois fabricou unhas ás con plumas e cera e suxeitou nas aos brazos e por culpa do seu orgullo, aí temos o da soberbia, voou preto demais do sol que lle derreteu a cera e provocou que caese e morrese. Aquí a nota de curiosa é que a historia pretende ensinar pois que non podemos ir máis alá dos nosos posibles, pero o certo é que canto máis alto voas máis frío vai. E non o... Exactamente. Xa veñen a aplicar a puta ciencia, joder. A min jodeme un pouco Ícaro, a verdade. Fódeme porque é un papán. Quero decir, é que é un tipo con mala sorte. Sabes o que quero decir? O sea, consigues un asas, consigues voar e palmas se funde el sol, é que é unha mierda. Quero decir, o sea, eu recoñezo que desta das historias míticas, non? Da mitoloxía que dis, pobre infeliz. En plan, este home puido voar, puido ser... Sabe, como que o tivo na man, no, é que derritiuse o do sol e caeu e morreu. Por favor. Non, en plan, este home era un puto amo, pero non lle deixaron, é que non lle deixaron. Plan, claro, é que joder, a historia é tan boa como todas as historias realmente potentes, porque non é nada claro. Di Alba que a historia pretende ensinar que non podemos ir máis alá dos nosos posibles. Pero como se chamaba o pai de Ícaro? Non me acordo. Bueno, de feito, o pai é o que fai as alas e o que lle vai dicindo Ícaro, non subas tanto, cona, que te vas a matar. Pero a cousa é que o pai de Ícaro tamén estaba voando, sabes? En plan, o pai de Ícaro tamén voaba. Claro, o pai é Dédalo, que é o que fan as aspas aí do labirinto. Exactamente. Non me acordaba. Claro, pero a cousa é que Dédalo sí... Aí é o que se salva, porque non voa tan alto, efectivamente. Claro, pero a cousa é que ten un matiz, sabes? A rollo non é non soñes con voar, senón en plan planifica, cona, sabes? Non intentes cousas locas, senón se intentas cousas locas hai que andar con cuidado, sabes? Non é unha moralina sinxela, senón que ten como un matiz fino, sabes? Porque Dédalo voando sí que se salvou. E voar é unha cousa loquísima. Sí, total. Un mito inventa él as as, porque estou vendo aquí, estaba buscando, procurando e tal. Que construiu as as para que, bueno, él e o seu fillo pois pudieran voar e afastarse do rei Minos, non? Co que seiga que era en desgracia, tiña problemas con ele e tal. Pois construíno para os dous, para fuxir dali. O sea,
Sí, claro, claro. O sea, pero eso, non fala, non é como antiprometeico, sabes? Non é como non intentes acercarte aos deuses, non intentes voar, senón en plan, Non, joder, é un rollo tipo controla os teus impulsos, non sei. exacto. Sí, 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 sí. Está Hai guai. máis cousas por aí, É moi sí. fina, é moi fina. Tiñas ti por Tamén aí está... os barcos, non? Querías falar de Sí, barcos. sí, aquí hai un artefacto que a mí me flipa, que se é algo dos Final Fantasy que casi unha constante que se cumplen todos os xogos, non? Está o tema dos barcos voadores, non? Non os inventa Final Fantasy, dende logo, non? Pero eu creo que está se relaciona moito tamén co steampunk, o tema do barco voador por vapor e todo isto. Pero, bueno, a mí flipame, non? Os dos Final Fantasy en concreto flipame porque están super currados, non? E ademais, é puro simbolismo coa historia que contan do xogador. Normalmente o barco voador chega ás túas mans cando podes percorrer o mundo como ti queiras xa, non? En plan, no endgame do xogo, cara ao final, abre portas novas onde antes non podías ir, pero agora sí, ir a sitios onde estiveche xa. En plan, é como o que estabas agardando, non? Como que os mundos demasiado grandes chega un punto en que dis, mima, non podo volver alá, xa. Aquí tes o barco voador, non? E son unha pasada. Algúns dos deseños, non, deles, pois, que nos amosaron ao longo dos anos, tal. Hai un en Final Fantasy IX en xeral, onde o barco voador é moi importante dentro dos xogos en xeral, non? Do barco voador neste caso do Final Fantasy IX ten bastante importancia, non? Logo temos, por exemplo, o Laguna Moff, que non sei se é ruso ou algo porque ten este nome, pero me flipa, no Final Fantasy VIII. Que era, bueno, teña seu aquel bastante importancia na historia. E logo temos o Fahrenheit en Final Fantasy X, que tamén era un barco chulo, pero que ademais no Final Fantasy VIII, por recuperalo, perdón, chega a ver como xardíns voladores, quero dicir, había como escolas, institutos, non? Onde escual, o sea, non sei se sabedes os protagonistas da historia, non? Pero estaban como nun xardín onde adestraban e se criaban, bueno, é difícil así de explicar, pero que estes xardíns acaban voando, en plan, eran como naves de guerra, la de Dios es Cristo, ¿no? Tal, e dices, pero, lol, bastante tolo. Que guapo. Estou pensando tamén no Blue Narcis do Final Fantasy IX, dicía antes, e tamén no RL Legacy do Planeta do Tesouro, por mencionar ou por nomear outros barcos voadores noutras situacións, noutras obras. Pero sí, sí. Hai por aí o concepto de barco volador e tal. Eu creo que é moito dirixible, non? Ao final a min o dirixible parece tamén un exemplo tocho, non? Sempre penso máis preto do barco que do avión, por así explicarlo, por suposto, o globo, non? É estático, pero está aí, na miña cabeza. Sí, esta idea do barco voador penso que é interesante aplicada ao tema das naves espaciais, que hoxe evidentemente non estamos falando tanto de naves espaciais porque, bueno, sería como... De feito, creo que xa dedicamos un episodio a naves espaciais ou algo así. Sí. Sí, non? Creo que sí, o falamos. Pero que penso que as naves espaciais, claro, como beben dos referentes terrícolas, moitas veces diferencian entre as naves espaciais barco e as naves espaciais avión, non? Entón, dentro de Star Wars, pues esos X-Wings, que son como cazas, son claramente avións, e tes barcos moi tochos que fan o mesmo papel que fan os barcos na guerra moderna. E en ese sentido hai algúns exemplos que me parecen moi bonitos de nave voadora, non nave espacial, pero que é un barco, pensaba non sei por que pensaba agora no de Galáctica, onde claramente a referencia é a Arca de Noé, sabes, que como unha especie de nave espacial que contén dentro de sí toda unha civilización que está fuxindo, non? Que está intentando sobrevivir escapándose. En ese sentido, como que as referencias desa nave espacial, as referencias desa cousa que voa polo espacio, son en realidade os barcos e non os avións. Penso que é guai. Absolutely. Alba, creo que tiñas un par máis de obxectos por aí, ou artefactos bastante interesantes. Ai, bueno, pero despois eran curiosidades. Era o trineo de Papá Noel cos seus renos que voan, que queda a medio camiño entre artefactos e criaturas que voan. Pero tiña que dicilo. Como fan para que voen? Bótalle algo en riba os renos para que voen ou algo así. Os renos de Papá Noel. Supoño que non todos os renos poden ser renos de Papá Noel. Xa virán un pouco cocaína. É así, Rudolf ten o nariz vermello, non? Só el, porque hai xente que pensa que todos, só Rudolf ten o nariz vermello.
E despois están as bruxas que utilizan as vasoiras para voar. Outra idea loquísima, tío. A quen se lle Outra idea ocurriu tal sí, cousa? loquísima. Eu non sei, non o busquei neste programa, non teño, pero teño que investigar un momento deste de onde ven o tema da basoira voadora, porque me parece como Verdad? absurdo, a máis no poder. Está xa no Sí, claro, está no imaxinario popular, é basiquísimo, non? Como, claro, a veces que non colleu unha vasoira, non? E se puxo a facer o mago de voar e tal, pero é que non ten lógica ninguna. En plan, Ningún sentido. por qué? Non, por que unha vasoira e non un sacho ou Un máquina corta céspede, sabes? É que non sei. calquera calquera cousa, en plan, é algo que tan absurdo como cando acórdome que había unha de Casper e coñecía a Wendy, creo que volaba nunha aspiradora, creo, non? Era o seguinte nivel, non? Pero non é só nesa película, hai máis, pero claro, é que é absurdo. Por que unha vasoira, non? Ou por que non unha mesa? Ou unha cadeira, Ostras, ou Casper, admito que a referencia de Casper non ma cheirei vir, porque non A máis estás, fantástica ata agora, Non estás, é que é así, é así. Somos xente ultra culta. Tuve referencias por doquier. Ostras, é que está quedando un tremendo programa de referencias, dende John Wick ata Casper. Estamos no... O sea, non se pode queixar ninguén de que damos opcións, diferentes pa Joder. tal. Ahora, en serio, teño que buscalo da basoira por curiosidade hora persoal de saber onde ven isto, porque non ten... Pois está ultra naturalizado xa, ultra normalizado a idea da bruxa voadora na basoira. De verdade non se me ocorre cal pode ser a base antropolóxica do asunto. Eu estou na mirando, pero casi prefiro non dicir nada. Pero que coño, bueno, que é unha A ver, cousa moi machista ou algo así. No, é que acabo de atopar. No, pero é unha cousa coa que me ides vacilar posteriormente. vale. A ver, atopei dúas cousas. Atopei que na Roma imperial as comadroas usaban escoba para barrer pois a porta da casa onde iba a asistir ao parto porque crían que así espantaban os malos espíritus, non? Que rondaban as nais e os bebés. E que as escobas desde aquela pois teñen poderes simbólicos. E a continuación diso saeme un artigo do ABC que explica o seguinte: el estramonio y los orgasmos de las brujas. Vale, de la planta el estramonio obtenían un ungüento que se aplicaba en los genitales, al parecer impregnando el palo de una escoba que se introducían en la vagina. Así se producían orgasmos y alucinaciones, prácticas que la Inquisición perseguía y castigaba con denuedo. E ata aquí a miña aportación. Joder, Non sei, Alba, é que despois sí. que se facemos memes, sabes? Pero sempre a referencia do hentai ou de meterse paus pola cona ten que traer a Alba, sabes? Eu, grazas por esta... A ver, se o di o ABC está escrito, como diría outra, es que es verdad. Se o digo ABC, o ABC non gaña nada con isto, No gana, no. Clickbait, gana visitas de que alguén, vamos poñer este artigo aquí para que alguén que busque en Google máximo SEO poida encontrar. Pode ser. En fin, Bueno. non volvo a buscar máis. Artefactos aparte, Rocicio, podes ti continuar con algo por aí xa e imos a albiscando o final. Sí. Non quería pechar o programa de Voar do Baleiro sen facer referencia en xeral a Miyazaki, porque penso que en case todas as obras de Miyazaki o bo ten un papel fundamental. De feito é curioso porque en case todas as películas de Miyazaki hai algo que voa ou algo que soña con voar, non? Penso na película de Kiki a bruxa, que basicamente pues, explota este asunto da vasoira do que acabamos de falar. Espero que non haxa estramonio na peli de Miyazaki, teño que volver a vela. Penso tamén, por exemplo, no Castillo Ambulante, onde tamén hai como grandes bombardeos e pelexes aéreas, moi estéticas, por certo, cando se convirte como en paxaro arpía o non me acordo como se chama, Howl chamábase o protagonista, non? En xeral, Miyazaki estivo sempre obsesionado co asunto de voar e neste sentido a que supostamente iba a ser a última película del, ainda que, bueno, parece que vai facer algunha máis, que é O vento érguese, é como a película que ten sentido que peche toda
a filmografía de Miyazaki, ¿no? Porque como se fosen todas as anteriores foren ensaios sobre a idea de voar que só consigue facer coa maestría do gran artista de ancián cando xa, pues eso, está pechando a súa carreira. Non sei se biche desa O vento érguese de Miyazaki. Sí, sí. Non. Pois é unha película moi moi bonita, se podes Moi vela. bonito. Vale. Sí. É a máis realista das pelis de Miyazaki no sentido de que vai seguindo a biografía dunha persoa real, aínda que é certo que se toma moitas licencias, que é un xaponés, bueno, o xaponés que supostamente inventou como o caza que empregou o exército xaponés durante a época das guerras mundiais, non? E sendo verdadeiramente unha peli, a súa peli máis realista, penso que tamén unha peli moi fantasiosa, conectando temáticamente, non? Porque en varios momentos da película, a película en realidade vai sobre a imaginación, penso eu, es como a idea de imaginarte que podes voar e a idea de convertir esa idea da túa imaginación nunha expresión de enxeñería, algo que podes verdadeiramente construir para conseguir ese soño, non? De feito, hai varios planos moi moi oníricos durante a película, onde o tipo ten como soños cos avións, e o imagina, e visualiza o e é certo que a peli ten outras capas, non? Vai de outras cousas, é unha especie de como de montaña máxica de Man, onde hai como tamén un sitio onde están os tuberculosos e tal. É unha película espectacular, maravillosa. Se non a coñecedes, vedea, porque penso que é verdadeiramente a película que fai a oda ao bo da maneira máis plástica e máis poética. Pero non é a única película. Bueno, non sei se queres dicir algo aí. No, Bueno. a tope con Sí. Sí. No, dicía que penso que é como un culmen do cine a peli de Miyazaki, pero é certo que a idea de representar o bo é algo que está íntimamente ligado realmente ao propio nacemento do cine, que ten moito a ver con un dos ismos das vanguardas dos anos 20, do século XX, que é o do futurismo. A idea esta da obsesión coa tecnoloxía, coas cousas tochas, coas cousas moi grandes e moi poderosas que estaban asociadas ao que vai ver o futuro, non? Como unha idea de progreso metido en esteroides. E os avións eran como unha das grandes representacións desa potencia que nos iba a traer a autoridade da tecnoloxía. De feito, non é casualidade que o futurismo artístico tivese moito auxe na Italia prefascista nos anos 20. O sea, hai unha relación íntima entre o futurismo e o autoritarismo, diría eu. E esta variante do futurismo tamén triunfou nos Estados Unidos, que nos anos 20 estaba como desenvolvendo a primeira industria cinematográfica, e non é casualidade que a primeira película que gañou o Óscar en 1929 é unha peli que se chama Wings, que basicamente é unha película sobre pelexas de avións, que gañou o premio fundamentalmente porque sí que é verdade que a nivel técnico como que facía grandes extravagancias, estaba bastante adiantada ao seu tempo. Non é unha peli moi boa, non a recomendo. Non é que non sexa unha peli moi boa, é que unha peli que non ten moita historia e que era moi impresionante a nivel técnico en 1929, claro. A día de hoxe, pois, non funciona tan ben. É interesante se vos gusta a historia do cine, tal, penso que ten algo de valor. Chulo. Por último, para cerrar esta pequena disquisición sobre os avións relacionados co fascismo, como que a expresión, esta idea do voador como futuro tocho que sempre está a punto de chegar, penso que está na idea dos avións, dos coches que voan, que é como a cousa que sempre soñamos que vai acontecer dentro de 30 ou 40 anos, non? E nunca pasa. Que no fondo é un pouco como a versión en esteroides desta idea do cochismo, non? Que é un pouco meme de Twitter, non? Pero esta idolatría ao coche, o coche como centro da economía, centro da cultura, a idea de poder movernos individualmente con medio de transporte que sexa voador é como a fantasía do tardocapitalismo máximo, non? Ainda que hoxe xa parece que nunca vai chegar en realidade. Non, é certo, non? A idea Quinto Elemento, Blade Runner, non? Todas as ideas do coche voador foron totalmente desbotadas cos anos de... O sea, non hai unha soa película de ciencia ficción ou mesmo historia de ciencia ficción que digamos, embellecera ben nese sentido do coche voador individual e tal, non? Porque a evolución
tecnolóxica foi totalmente por outros derroteiros. En plan, non foi por aí. Iso está claro, o tema do o coche voador individual. Vaya, eso non Sí. non acabou por ser. Estou de acordo con toda a interpretación que dis, non? Do capitalismo extremo, bueno, liberalismo, liberdade individual, bla, bla, bla. Vai por aí os tiros, está claro. Sí. O sea, había estes dibuxos, como se chamaban? Os dibuxos estes dunha familia que vivía no futuro e os... Ai, non me acordo. Que eran sei co do que me estilo dis, de pero non me sabe o Hanna-Barbera. Pero Eran non do me sabe estilo o de nome. Hanna-Barbera, como así, os Picapiedra. Sí, sei cal dis, pero non sei como se chaman. Os Henderson ou algo así, os Espera, que buscamos por Hanna-Barbera e a ver se saen. os Astromen ou algo así. Tiñen un nome moi como de sitcom Sí, familiar, non me sabes? Non sei. Bueno, pero unha última tamén aparecía representada sí. en esas ideas, non? Como de capitalismo individual Sí. futurista. Era como Sí, todo sí. era así, dese estilo. Está interesante. Por decir algo Vale, tamén, xa. teñamos aquí anotado... Éramos supersónicos. Os supersónicos. Como? Os supersónicos. Os supersónicos. Vale. Por último, non dicirvos aquí de superheróis tamén que teñamos anotado algo, non? Superheróis que voan. É algo que comentei antes dos superheróis tamén, non? Falamos de Superman, co tema de que os máis OPs, o máis de novo o tema voar, está totalmente normalmente hai un poder boísimo. Entón Superman voa, Wonder Woman boa tamén, por suposto, Capitana Marvel, Pícara, X-Men, pero Pícara boa porque lle roubou os poderes a unha que podía voar. Wonder Woman, está pensando, Wonder Woman non é a que ten o coche invisible que voa. Non é un coche, é unha... Sí, é invisible, pero é unha nave. Ah, é un avión. Un avión, Sí. Tormenta, boa, como se chama? Logo están os telépatas que voan tamén. Como se chama esta? Magneto. É verdad. Pode É voar. verdad, que pode... sí, como que voa alonxándose, o sea, como que magnético. Empuxa o campo magnético para baixo, non? Unha cousa así... Sí, o sea, cambio, sí, exacto. O sea, voa a través do tema magnético, en plan... Ostras, impulsas. non o pensar. Claro, porque o Xavier voa, pero claro, porque ten telequinesis e ao final, pues, é moverte a ti mesmo, non? Sí, claro. E bueno, porque ten unha cadeira de roas voadora, non? Que tamén se viu en algunha cousa destas, así. Pois outro precal. Sí, os mutantes e tal, hai varios, que no tema Marvel e tal abusaron, no tema DC tamén, porque ao final pois é un poder básico, non? Básico no sentido de que pode facer este tío? No, este boa e xa é a hostia. Automáticamente, non? En plan e pa diante. Boa Son Goku, claro, é que as pelexas voadoras son moito máis guapas, tío. Sí, ademais Son Goku ten esa evolución drástica de darlle poder e un é voar porque antes Son Goku non sempre voou. Son Goku tiña nube quinto. Sí. Non podía voar, non? Que antes non falamos de artefactos, faltounos mellor a nube quinto, por exemplo, non? De nomear un así mítico. E pouco máis, eu xa non sei que máis dicirvos, non sei se tenes algún apuntamento máis. Es que faga un peche, teña un peche. Sí. Bueno, antes de nada, hai unha nota, non sei se vas aterriza como poidas, valo mencionar, nomear, non? No pensaba saltarlo, pero se queres mencionar. Pues quero nomealo por dicilo porque é unha das películas máis divertidas da historia do cinema, que envelleceu bestialmente ben, a verdade. E faime moitísima gracia, sempre me fixo, e pasa nun avión, non? E só o monigote que está de piloto parece unha fantasía, en xeral. Esa idea parece unha fantasía de xa está. Podes pecharse o programa para lembrar. De aterriza como poidas, hoxe acordeime, xusto hoxe, de verdade, acordeime do gaje este onde hai unha persoa como que está histérica e vanlle dando e unha persoa dalle como a mítica bofetada cando alguén está histérica, pero de repente como que a xente se pon en cola e todos se empezan a pegar. Sí, que hai unha monxa además non sei se leva xa unha barra de ferro ou algo así, non? Como que vai subindo un boxeador. De violencia. Boxeador, non? Sí, hai que vela. Película. Percha, ten a honra de pechar o tema de voar. Vale. Hoxe sabes que de peche sempre me gusta traer algo pop e tal, pensaba no tema musical. Primeiro, a que en serio hai a canción que é o tema do Civilization 6, que é un videoxogo que está ben, pero a canción que é temática, que é como a canción da intro e a canción que escoitas durante o xogo en varios momentos, chamase Soño di volare, Soño de voar, e é unha canción orquestal que está guapísima.
pero guapísima, Recomendo para todo o mundo que lle guste un pouco as bandas sonoras así orquestrais e os grandes temas. É unha canción que está dedicada a eso, ao soño de voar, ao soño da evolución tecnolóxica da humanidade alrededor da idea de voar, que é un temazo impresionante. Pero fora desta recomendación real, pensando en cancións sobre voar, por algunha razón que non sei moi ben explicar, o tecno noventeiro estaba obsesionado con voar. Sí. O tecno noventeiro estaba obsesionado con voar e dúas cancións que son fulcrais da miña adolescencia falan de voar e nunca o pensara ata que tiven que preparar o guión do Baleiro Perfecto, que é Flying Free e Fly with the Wings of Love, que son dous temazos de Ponaeri da discoteca esta de Barcelona. Eu creo que Boa pena Fly todo on... o programa para chegar a isto. Sí, pero eu creo que Fly on the Wings of Love. Fly on the Wings of Love, sí. Fly on the Wings. Que foi a que ganou a Fly- Eurovisión. Fly, baby, fly. Que dices? No, Sí, que foron os dous a Eurovisión, tocando guitarra acústica e con autotune. Pero eu creo que é Flying Free a que gañou Eurovisión, No, é a de Eu On the non Wings of chego- Love. Non teño ese poder, non controlo. Uy, no, que É por On esto the nos, Wings of Love. que por esto nos cancelan o podcast, mirad, mirad. Cuidado, por que aí. isto é un tema complicado. Meterse en Unha Eurovisión tea, sempre un seguro programa. unha tea. E a de Eurovisión é Fly on the Wings of Love. Digo Estás volo eu. segura? Eurovisión Se la di, 2000. E non se son la di. e non son Oye, especialmente seguidora Nesta de Eurovisión. dimensión, neste universo paralelo, igual foi esa, e non a outra. Quero dicir, o sea, todo é posible en certa medida. Ah, sí. Buah, y hay otra canción de Boar de Eurovisión que é Fly Like a Phoenix, a canción de... Mezclando canción de todo. da tipa austríaca esta, non me acordo como se chamaba. A tipa con barba. Bueno, non me acordo. Conchita Tampouco Wurst. me sale Conchita Wurst. efectivamente. Outro momento de Boar, Like a Phoenix. Eu de Bueno, volar, así pois- de cancións... Vuelo de volar de José Santiago, unha canción moi bonita deste o guitarrista cantante de Enemigos que ten a carreira en solitario. E Vuelo de volar é unha canción chula que ten el sobre que mestura moito coa morte, coa idea de ir ao ceo de ceo, o sea, de arriba e fala cos sus mortos. E nada máis, eu pouco máis. Pechamos Bueno, aquí. direi vos sí, pechamos. No, iba a dicir que Mago de Oz tamén o ten unha canción. No, porque... No. Tedes que acabar o podcast a tempo, senón Alba empeza a decir burradas. No. Tráeme ese Xente, estramonio vémonos. en vasoira, por favor. Sí, eu creo que chegou aí. Xente, vémonos en un par de semanas ou así, como a sempre, seguiremos aquí na trincheira da ciencia ficción da fantasía para todos vos. Non sei cal é o seguinte tema, pero algo maquinaremos. Rodicio, Alba, gracias por estar. Aburiño. Chao, chao. Durante uns minutos corrinche detrás Urano, Saturno, Xúpiter Non sei onde estás Sentado no porche Todo está en paz Eu son o último terrícola Non fun quen de marchar No meu telescopio Made in Taiwan Vexo aparecer